Bo día a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno de xuño do 2026, empezando pola aprobación da ata anterior. Algúnha intervención sobre a ata anterior? Se non hai, dase por aprobada por unanimidade e pasamos á parte resolutiva. Punto 2, proposta de aprobación de facturas en previa tramitación. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días. O asunto determinouse na Comisión de Economía e Facenda do 17 deste mes favorablemente cos votos en contra dos membros do Grupo do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi bons días. Para decir que estamos diante dunha factura por un importe de 289,99 euros que corresponde ao mes de decembro do ano pasado, por iso ven a este pleno e, digamos, é a limpieza de varios vehículos do parque móvil, desde a policía a outros vehículos. Moitas grazas, señor González Carballo. Algúnha intervención? Se non hai intervención, sometes o punto a votación. Votos en contra, 10. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 15. 14. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 3, proposta de aprobación do Plan de Igualdade do Personal do Concello de Pontevedra. Ten a palabra o señor secretario. Sí, este asunto determinouse na Comisión de Réxime Interior do mesmo día que anterior, o 17 deste mes, favorablemente coas abstencións do Partido Popular e do PSDG-PSOE e os votos a favor dos membros do Grupo do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Villaverde Pego, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Traemos hoxe aquí a aprobación o primeiro Plan de Igualdade do Concello de Pontevedra, un documento que, como viron na documentación a disposición, consta dun informe de diagnose, dunha auditoría retributiva e unha proposta de obxectivos, medidas e accións a adoptar en función desa diagnose. Pois analízanse neste documento que, por certo, no que levamos traballando moito tempo, primeiro na súa elaboración cunha empresa especializada en elaboración de plans de igualdade e despois durante un ano de negociacións coas organizacións sindicais nas que se aceptaron a maioría das súas propostas a respecto desta diagnose que se aprobou por unanimidade e despois tamén no establecemento concreto das medidas a adoptar que foi aprobado pola maioría da parte social. Os aspectos analizados nesta diagnose teñen que ver coa selección e contratación de persoal, promoción profesional, formación, condicións de traballo, conciliación, retribución, saúde laboral, prevención de acoso, violencia de xénero ou comunicación inclusiva. Tamén, dentro deste traballo, se inclúe uns ámbitos, 10 grandes ámbitos de actuación en función desa diagnose que teñen ou que afectan a estrutura organizativa e composición do persoal, acceso ao emprego e promoción profesional, formación, conciliación e teletraballo, condicións de traballo, saúde laboral, retribucións, prevención do acoso, violencia de xénero ou comunicación inclusiva, que é onde se vai a actuar. Da diagnose, efectivamente, consta ou se deduce que o Concello de Pontevedra conta cunha plantilla maioritariamente masculina e con importantes diferenzas na distribución de homes e mulleres segundo áreas e postos. Polo tanto, as principais actuacións do plan oriéntase precisamente a reducir a segregación profesional, aumentar a presencia feminina nos ámbitos masculinizados, especialmente na policía local, que determina precisamente que haxa unha maior porcentaxe de homes sobre mulleres, mellorar a conciliación e reforzar as políticas de igualdade, prevención do acoso e comunicación inclusiva.
Como digo, este plan de igualdade permítenos detectar e corrixir non discriminacións directas que nunha administración como o Concello de Pontevedra pois non se detectan, non existen, pero sí desigualdades estruturais que limitan a igualdade real de oportunidades. Polo tanto, e en resumo, o que traemos aquí, perdón, é un documento que, como digo, detecta esas desigualdades estruturais que teñen que ser corrixidas e que determinan que haxa desequilibrios relevantes na composición e distribución do persoal. Segundo, supón unha ferramenta de mellora da organización, non só promove a igualdade, senón tamén que pretende mellorar as condicións de traballo, conciliación, formación e prevención de conflictos. E terceiro, e eu quero deixar clara tamén esta parte, trátase dun documento vivo. Non en vano, pois conta cunha comisión de seguimento que nos vai a permitir facer seguimento, valga a redundancia, das medidas concretas que se vayan aplicando, dos seus resultados, vai a permitir ir corrixindo, incorporando melloras ou modificando cuestións que se vexa que non teñen o resultado acaído ou que podemos utilizar de outra maneira na que os resultados sexan máis claros. Eu, máis alá de que xa estamos ou xa intentamos, visto que estaba en proceso de aprobación este plan, incorporamos xa algunhas medidas que teñen que ver con persoal e que veñen recollidas no plan e xa se incorporamos antes da súa aprobación, como pode ser incluir dentro das bases dos procesos selectivos o criterio de desempate naquelas áreas ou postos que están infrarrepresentados ou existe infrarrepresentación de mulleres, pois establecer como criterio de desempate a muller sobre o home. Isto vais a facer tanto en procesos selectivos de promoción interna como, lóxicamente, os libres e en calquera proceso de interinidade ou de selección de persoal que se produza no Concello. Tamén se incorporan a estas bases temario específico sobre igualdade de xénero e tamén se empezou a dar formación en violencia de xénero. En todo caso, pido o voto favorable desta corporación para proceder ao rexistro deste plan de igualdade e permitirnos xa executar todas as medidas respetando o cronograma que está acordado e que, canto antes poidamos rexistralo, pois poderemos empezar a implementalo. Como dixen, trátase dun documento de mellora das condicións laborais, da estructura deste Concello, un instrumento tamén de democratización e de modernización do Concello de Pontevedra que agardo conte co voto favorable desta corporación. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora Villaverde. Señora Blanco Rial, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Eu vou comenzar como rematou outro día o meu compañeiro Iván Puentes na comisión, que pedíndolle ao BNG que retire este plan de igualdade e que volva a este plan de igualdade onde ten que estar, que é a comisión negociadora, para que por fin poda ser votado por unanimidade ou por unha maioría importante das organizacións sindicales, porque é incerto o que acaba de dicir a señora Villaverde, dicindo que maioritariamente foi votado por as organizacións sindicales. Non sei se a señora Villaverde está conforme en retirar o plan de igualdade e que volva a comisión negociadora ou non. E que se contesta agora, evítome o debate. Se non contesta, teño que debater, é facilísimo. Non a retira, vale. Pois, entón, debate e votación. Pois eu sentindo moito como feminista, ademais, porque este plan de igualdade chega tarde, é absolutamente necesario, porque o Concello de Pontevedra non existen desigualdades estructurales. O diagnose é terrible. Utilizou un eufemismo a señora Villaverde cando falou de desigualdades estructurales. E insisto, sentindo moito,
o Partido Socialista, que dende o principio do mandato dixo que non vai aprobar absolutamente nada sen que haxa negociación e consenso. E non solamente non houbo consenso coas organizacións sindicales, senón que tampouco se falou cos grupos políticos. Co cal nós temos que, insisto, sintindo moito, porque chega moi tarde este plan de igualdade, porque había obrigación legislativa dende o ano 2022, se non recordo mal, de que existira un plan de igualdade, non existe. Temos que votar que non, e así de alguma maneira obrigar a que ese plan de igualdade volva coas organizacións sindicales, se volva a negociar e se admitan todas as premisas que diversas organizacións sindicales sinalaron e que non se contemplaron no plan de igualdade. Eu dicía que a diagnose non fala de unha desigualdade estructural no Concello de Pontevedra, que sen tempo non era falar de desigualdade estructural, sino que fala de unha diagnose que eu califico de terrible porque non sei xa como calificarla. Un Concello absolutamente masculinizado, que sistemáticamente, cada vez que hai un novo director xeral, o director xeral sempre é home. Non hai mulleres que ocupen altos cargos, de verdade. Un plan de igualdade, sí, claro que queremos plan de igualdade, pero un plan de igualdade real, de verdade, non un documento para pasar o trámite, para que non existan sancións, non queremos eso. Decía que o Concello de Pontevedra está absolutamente masculinizado. A diagnose indica que non existe formación transversal en igualdade, malia ser obrigatoria. Indica que na promoción interna primeiro sempre son homes. Indica que hai un plan de prevención sin perspectiva de xénero. O teletraballo. Eu recordo estar como concelleira de Igualdade tendo varias reunións. Estaba nese momento a señora Carmen Fouces, de Concelleira de Persoal. Non sei en que quedaron esas reunións para o teletraballo. Na pandemia estou falando, xa choveu. Sen regular o protocolo de acoso sexual dende 2017. Estamos no 2026 e, ademais, por certo, con graves deficiencias ese protocolo de acoso. Podería seguir. Pero o máis importante que esa diagnose que indica un concello altamente masculinizado, algo que un concello que se define como feminista non pode tolerar. Non pode tolerar. Entón, eu, evidentemente, non poño en dúbida o feminismo das compañeiras do BNG, de acordo? Pero alguén debe haber ese grupo que debe dicir vamos a pasar isto para pasar o tema rápido e correndo, non? E que non interesa que se faga en condicións un plan de igualdade. Co cual, eu insisto, plan de igualdade sí, pero real. A unanimidade da diagnose se deu por parte das organizacións sindicales, queda claro, pero non no resto. Hai unha reunión do 26 de marzo que teño aquí a acta, que espero que non faga falta lela para recordar, que indica que era a última reunión, que despois, polo visto, non era a última, que había unha posterior que faltou un sindicato, e aí todos os sindicatos votaron que non. Despois, curiosamente, un mércores santo, que un bo día para facer unha reunión, moi bo día, faltando os sindicatos, pese a que houbo sindicatos que cambiaron o seu voto, non podemos falar de unha maioría plena das organizacións sindicais votando a favor deste plan de igualdade. Como pode haber un plan de igualdade en que non haxa consenso por parte do persoal do Concello? É que auténticamente irrisorio. O sea, estamos facendo un plan de igualdade para o persoal do Concello e o persoal do Concello non está de acordo. A que estamos a xogar? Estamos a pasar o documento porque ten que haber un plan de igualdade. Sinto, pero así o Partido Socialista non pode votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Blanco Rubial. Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Sí, muchas gracias, alcalde, y buenos días a todos. Lo primero que quiero es anunciar, evidentemente, ante la ratificación en su imposición y no negociación con los representantes de los trabajadores, que nuestro voto va a ser en contra al plan de igualdad que ustedes traen hoy aquí, lo cual les obligará, evidentemente, a revisarlo. Un plan de igualdad que, por supuesto, que llega tarde. Nosotros llevamos reclamándolo ya no en el mandato anterior, sino también en el 2024, pero es que este plan de igualdad que ustedes traen aquí es papel mojado. Es un papel mojado que lo traen para blanquearse ustedes, para blanquear esa sanción de la Inspección de Trabajo que tienen encima de la mesa por incumplir el llevar a cabo
un plan de igualdad. Por eso viene tan apresurado. Ustedes remitieron el plan de igualdad a la comisión con toda esta documentación, 1.571 folios, 2 días antes. Eso es lo que a ustedes les importa, la igualdad y el plan de igualdad. Por lo tanto, yo discrepo con la señora Gloria Blanco y sí cuestiono el feminismo de algunas concejalas del BNG de este ayuntamiento, porque evidentemente aquí lo que están demostrando es absolutamente todo lo contrario. Y además una concejal responsable del área que ni tan siquiera tuvo a bien venir a la comisión el día que había que tratar algo tan importante como era el plan de igualdad y cómo se estaba llevando a cabo. Ustedes están blanqueando su incumplimiento de décadas. Yo quiero recordar lo que decía Olaya Rodil en el Parlamento Autonómico en relación al plan de igualdad. Y hablaba del año 2021. Es que ustedes llevan 27 años gobernando y lleva esto 19 años siendo obligatorio el plan de igualdad desde el año 2007 y 11 desde el 2015, que la disposición adicional séptima ya establece su obligatoriedad, y no lo han aplicado ni lo han aprobado porque no tienen la más mínima intención. Porque la realidad es que ustedes salen en la pancarta del feminismo, pero cuando llega la hora con sus trabajadores son el reino del heteropatriarcado, como dijo Gloria Blanco. Sí, el reino del heteropatriarcado. Todos los directores generales son hombres y esas son sus políticas y por lo tanto se les caen todas las pancartas, absolutamente todas. No tienen una. Mire, este es un plan que no tiene ninguna medida concreta, por eso le digo es papel mojado. A ustedes les provoca risa, pero a mí no me provoca risa la igualdad real entre hombres y mujeres y la mejora de las condiciones de los trabajadores de este ayuntamiento. Porque si ellos están contentos, si tienen sus derechos plenamente garantizados, que hoy no los tienen, entonces el concello funcionará muchísimo mejor. Ustedes no han contemplado el teletrabajo en este plan de igualdad, no lo han contemplado. ¿Por qué? Yo también traje una moción a este pleno, no en una, sino en 2 ocasiones, reclamando el teletrabajo. ¿Ustedes votaron? No. También la llevé a Diputación. Dijeron, no, por Dios, no se puede regular el teletrabajo. Es contraria a la ley. No, sí, claro, aquí no se aprobó el teletrabajo. Sin plazos concretos de cómo llevarlo a cabo, además. Y, oigan, ¿cuándo se va a aplicar estas medidas? Es que hay algunas que están a 2 años vista. Entre ellas, por ejemplo, lo tengo aquí, es que son tantas. Adaptar los vestuarios para las necesidades femeninas. Las tengo aquí marcadas. 2 primeros años de vigencia. Proponer el acceso efectivo a la flexibilidad horaria de los trabajadores. 2 años de vigencia. A los 2 años. Oiga, ¿me está diciendo que es que los trabajadores del Ayuntamiento de Pontevedra no tienen flexibilidad horaria? ¿No se les está concediendo? Ah, claro, las de la igualdad. ¡Ah! Las del 1 de mayo, las del 8M. Ah, as mulleres a fronte, y resulta que a fronte solo tenemos hombres. Pues nuestro voto va a ser no, así de claro. Muchas gracias, señora Pardo. Señora Villaverde Pego, ten a palabra. Ben, bueno, teño que manifestar a miña decepción. Do Partido Popular non me sorprende. Xa mo esperaba, lóxicamente, unha vez máis demostra que aquí non yo vou aceptar ou aceptar, yo dame igual, pero non asumo críticas de alguén do PP no que ten que ver con feminismo. Efectivamente, non somos feministas de pancarta. Claro que sí. Estamos en todas e ben vida os lemas que utilizamos nas diferentes datas reivindicativas, que seguramente os tivo que aprender para repetilos aquí neste pleno, pero ben vida. Dixo cousas que son manifestamente incertas na súa intervención, pero como teño claro que non vai a servir de nada que lle diga nin lle conteste, porque ten claro que vai a votar en contra, en consonancia co que cabía esperar, pois casi non vale nin a pena entrar a corrixirlle. O que sí me dá pena ou me decepciona é que o Partido Socialista non vote a favor deste plan de igualdade, porque eu intentei dicir na miña exposición de motivos que era un documento vivo, que o que trata é de mellorar. E tanto un grupo como outro din que as condicións son malísimas. Non concordo, non concordo. E se len ben as conclusións do plan de igualdade,
pois seguramente estemos de acordo. Agora ben, ni siquiera yo vou a discutir, pero o que non entendo é que estean dicindo aquí que a situación é malísima, que hai moitísimas cousas que mellorar, de conciliación, de teletraballo, de selección de persoal, unha chea de cousas por mellorar, e cando traemos un documento aquí para melloralas e para poñer en riba da mesa medidas para mellorar esas condicións e con un cronograma concreto, porque este plan ten como moito unha duración de 4 anos cunha comisión de seguimento para ir analizando resultados e como van as medidas de formación, de conciliación, para facer un novo protocolo de acoso, etcétera, etcétera. Poñemos en riba da mesa mellorar todas esas cuestións e as que veñan e votan en contra, e que non o entendo. Efectivamente, podía ser máis completo. Ninguén dubida de que un documento desta índole pode ser, podemos buscar a perfección. Ahora, nós o que queremos é traballar en ir mellorando a situación pouco a pouco, con medidas concretas e cronogramas concretos, insisto. E a min o que se me di é que non se faga nada, porque retirar este plan significa non facer nada. Porque xa nos pasou con anterioridade que se bloqueou a aprobación deste plan e tivemos que volver a empezar de cero, porque non é a primeira vez. Empezar de cero. E non se pode volver a elevar a comisión porque non existe comisión. Porque hai un ano de negociación de prazo e se forzou hasta o último día para que non caducase ese prazo. E non había posibilidade de convocar esa comisión máis tarde porque había un ano para a negociación establecido por norma e así mo dixeron o servizo e os técnicos de persoal. E fomos hasta o último día. E a mí me di aquí que non buscamos a maioría, que non está negociado e ao mesmo tempo me está criticando que era a última reunión, non había aprobación e resulta que se hicieron 2 reuniones máis. Efectivamente, porque este goberno quería e tiña vontade de sacalo adiante e fixo 2 reunións máis e aportou maiores acordos e modificou cuestións para conseguir o voto maioritario das organizacións sindicais e máis. E aquí me veñen a dicir que non estaba o UGT, efectivamente, e lamento moitísimo. Porque eu quería que estivesen. De feito, plantexouse a posibilidade de que mandasen a calquera outra persoa en representación do sindicato. Non podían, pero é que non podíamos ir máis alá porque caducaba. E entón, que me están dicindo aquí? Que o feito de que a UGT non fose significa xa que o seu voto iba a ser en contra. Nesa última reunión, puxeronse en riba da mesa melloras que 2 sindicatos cambiaron o seu voto. O mellor tamén podía cambiar a UGT. Claro, entón, eu o que digo é, se agora non aprobamos este plan de igualdade, eso supón bloquealo, supón volver a contratar outra empresa ou aínda que sexa esta, me dá igual, pero volver a facer unha diagnose, volver a constituir outra comisión para a negociación porque esa caducou que só pode durar un ano e volver a facer de novo todas as medidas para volver a aprobar e traer aquí. Entón, o que me están dicindo na práctica é que pretenden bloquear o plan de igualdade, que é un instrumento para mellorar a plantilla e a organización e a estrutura deste Concello. Iso é o que significa na práctica. Entón, non se pode estar na mesa repenicando. Necesitamos un instrumento para sacar adiante medidas. E podémolas ir mellorando, podemos incluir máis, nada impide que non se inclúan máis, que non se melloren, que se reformulen, que se vayan analizando os resultados e en función deses resultados se poida ir modulando o plan e despois empecemos un plan novo daqui a 2, 3 ou 4 anos cando toque. Entón, eu o único que pido é que, por favor, poidamos sacar este documento adiante e poidamos empezar a traballar. Non podemos pasar anos enteiros filosofando sobre lo divino e lo humano. Temos un documento concreto que nos permite traballar, avanzar e mellorar este Concello. E eu o que lle pido é que, por favor, pido ao Partido Socialista, porque sei que o Partido Popular non teña nada que facer, pero pido ao Partido Socialista que reflexione e que nos dea un voto de confianza para seguir traballando dende este goberno municipal. A ver, señora Villaverde, eu non quero que se decepcionen, por favor, faltaría máis. Estamos a un ano das seguintes municipales. Vostede non se decepcione, decepcionada estou eu.
que pensaba que estábamos cun goberno feminista e temos un goberno que o que quere é acadar dunha vez con este tema do plan de igualdade. Este ben malo ou regular, danos o mesmo. A cuestión é aprobalo. Primeiro, falta verdade. Un ano de tempo, sí, pero vostede sabe, como sei eu, como saben todas as organizacións sindicales, que hai moitísimas administracións que ampliaron o plazo do ano e non pasou absolutamente nada para aprobar o plan de igualdade. Pero voulle dar un exemplo. Alcaldía de Vigo, Alcaldía Socialista, que casualidade. Quinto plan de igualdade. Vai polo quinto plan de igualdade. Entón, por favor, lección de feminismo, Partido Socialista, ningún. Leccións de feminismo, Partido Socialista, por favor, ninguna. Vale? Plan de igualdade, non existe cronograma. Antes a señora Pardo deu varias explicacións, sinalou varios, non? A un ano vista, 2 anos, eu teño aquí diante. Para a violencia de xénero, unha cousa normal, violencia de xénero, unha cousa pouco importante. Elaborar un protocolo ou guía que recolle todos os dereitos laborais das traballadoras vítimas e a forma de solicitude de vías de comunicación. Cronograma, por chamarlo de alguma maneira, porque non existe cronograma. Xa se verán nos primeiros 6 meses de vixencia. Pero que temos aquí, bienal, organización, formación obrigatoria dentro da xornada laboral e periódica en igualdade e violencia de xénero para o persoal do Corpo de Policía Municipal, algo que teria que ser urxente. Bienal, cada 2 anos. E podo seguir 1 ano, 2 anos, por non falar da linguaxe imprecisa. Aquí non se aproba nada, todo é análise. Análise laboral, establecer. Hombre, pois se o documento é vivo, que ben que é vivo. Devolva á mesa de negociación. Como está vivo non hai ningún problema. Devolva á mesa de negociación. Que falen os sindicatos, que fagan as súas achegas. Eu non nombrei ao sindicato UGT, por respeto non nombrei a ninguna organización sindical, estou falando en plural, pero xa que nomeou vostede, teño que decir que hai un escrito previo ao 8 de abril que di claramente que a UGT non pode levar representación sindical, pero que o seu voto é en contra do plan de igualdade. Que me está a contar? E que eu de verdade, cando escoito falar, digo, pero de verdade que leva a Consellería de Persoal? De verdade? O que leva todos estes meses que como estaba o director xeral que xa dimitiu non se sabe moi ben por qué, non se enterou moi ben de como iba o persoal do Concello? É que de verdade, eu, dende o cariño, dende o respeto máis absoluto ao compañeiro do BNG, pero ás veces fai unhas contestacións neste pleno que a mí non me extraña que o persoal salga tarifando cada vez que hai un pleno aquí que ten que ver co persoal. Sinceramente, eu reitero o que dixo tamén a señora Pardo, que sinto, non sempre estou de acordo co PP, a maioría das veces non estou de acordo menos con Pepa Pardo, pero a realidade é que ten razón no que dixo. A realidade é que ten razón no que dixo. Vamos a ver, é evidente, eso pasa en calquera empresa, máis en unha administración. Se o persoal está contento, a administración vai mellor. Non fai falta ser premio Nobel para chegar a esta conclusión. Fagamos que os sindicatos falen. Documento vivo, aplausos como documento vivo para a comisión negociadora. Fagan as súas achegas ás organizacións sindicales e saia con unha maioría importante, xa non digo unanimidade que vai para... Por certo, vina hoxe moi relixiosa, falando de Dios e de estar en misa replicando. Pois, non sei, encoméndose aos santos que teña ben e que volva o documento vivo a comisión negociadora. Evidentemente, este grupo municipal que é feminista vai votar que non a un plan de igualdade que é para pasar solamente. Gracias, alcalde. Mire, señora Villaverde, yo quiero empezar diciéndole que por favor rectifique cuando dijo que contaba con la mayoría social y que UGT podía haber manifestado su voto. ¿Los ha sacado usted? Yo tampoco pretendía sacarlo. Sí, lo dijo. Que UGT podía haber enviado a otra persona para emitir su voto. Hombre, está grabado y usted lo ha dicho. Y que podía haber cambiado su voto igual que lo cambiaron otros sindicatos. Lo ha dicho aquí ahora mismo. Sí, vale, bien. Pues UGT le envió a usted un escrito en el que se decía que rechazaban y que no podían ir a asistir ese día a la reunión. Entonces, efectivamente, ¿cuál es el voto de UGT? En contra. ¿Tiene mayoría social? ¿Se ponderó? No la tiene.
Así que rectifíquelo, porque está usted engañando a todos los pontevedreses. Y no es que lo diga yo, es que lo dicen ustedes, que cuando quieren que salgan adelante medidas de los trabajadores, lo que tienen que contar es con el consenso de los trabajadores. En este caso no lo tienen y además no les están haciendo caso. Y está usted repitiendo y repitiendo y repitiendo continuamente el tema de la comisión. Realmente el organismo que debiera ser competente tras pasar por la comisión para la aprobación del plan es ni más ni menos que la mesa de negociación. ¿Ha convocado usted la mesa de negociación para tratar este tema, sí o no? La cuestión es muy sencilla, no. Y después nos achaca a nosotros como si fuera culpabilidad o responsabilidad de la oposición el que no se apruebe este plan. Oiga, ¿cuántas veces le hemos preguntado cómo evoluciona el mismo? 2 días de antelación, 1.571 folios. ¿A usted se le parece respetar a la oposición y respetar a sus trabajadores? Mire, es un plan de igualdad que, como ya le dije, es papel mojado para cubrirse ustedes las espaldas, que llevan 27 años gobernando, 27 años con las pancartas del feminismo y de los derechos de los trabajadores, 27 años en que se les ha caído absolutamente todo, porque hoy sus caretas se han caído. Están utilizando el feminismo y la igualdad para evitar sanciones y para pasar página de esto de una vez por todos. Y mire, usted me dice que del Partido Popular que no espera nada de feminismo. Para dar lecciones en materia de feminismo y en materia de igualdad hay que estar en condiciones de darlas. Y ustedes no lo están bajo ningún concepto. Porque, mire, son el gobierno de un ayuntamiento que hizo que una policía municipal tuviera que elegir entre continuar en el cuerpo de la policía municipal o ser árbitra de primera división. Ustedes, por incluir en la RPT, en una junta de gobierno, una incompatibilidad absoluta, les pedimos que la quitasen, pedimos que se arreglase. ¿Lo hicieron? No. Feministas se llaman. Son los mismos que tienen un protocolo de acoso laboral que no funciona y que se niegan a reformarlo, porque ya se lo hemos pedido. Porque es un protocolo como el que tienen ahora, que se abrió en julio del año pasado, va a hacer un año, y continúa sin resolverse, que por lo tanto daña la imagen de la presunción de inocencia de aquella persona frente a la que se dirige, pero aún encima ocasiona un grave daño también a la presunta víctima. Y ustedes ahí lo tienen. ¿Es eso feminismo? ¿Es eso igualdad? ¿Es eso defender los derechos de los trabajadores? No, es todo lo contrario. Pero es que además, ¿sabe qué es lo que sucede? Que ustedes igualmente se dicen feministas y defensores de los derechos de la mujer y de la igualdad. Les vuelvo a retirar directores generales nombrados por usted. Todos hombres. Es que no hay ni una sola mujer válida en este ayuntamiento para ocupar un puesto directivo. Pero es que ustedes además son el BNG que en Madrid apoya la ley del sí es sí. La excarcelación de ¿cuántos agresores sexuales? Sí, por supuesto que la apoyaron. Y de cientos y de miles de agresores sexuales que vienen rebajadas o condenas. Son ustedes. Yo no sé a qué igualdad se están refiriendo. ¿A qué igualdad se refieren ustedes? Porque yo desde luego la desconozco. Entonces, por favor, primero rectifique lo que ha dicho de que cuenta con el consenso y con la mayoría social, porque no es así y usted lo sabe, las actas están ahí y no mienten. Llévelo a donde lo tiene que llevar, que es a la mesa de negociación, y haga su trabajo y deje de autoproclamarse feminista, que lo que son es falsos feministas. Muchas gracias. Bueno, eu para rematar xa, porque despois do escoitado, pois solamente me cabe decir 3 ou 4 cousas. Primeira, que se seguiu escrupulosamente o procedemento establecido polo Servizo de Personal e os técnicos municipais a respecto da elaboración e aprobación do Plan de Igualdade, escrupulosamente levado aos órganos que se dixo. E máis, hai un informe a maiores da asesoría xurídica onde di que está perfectamente aprobado e se recomenda traer a este pleno, que debe ser o competente. Polo tanto, pode revisar todos os informes xurídicos do expediente e verá que este é o procedemento estipulado para a aprobación do Plan de Igualdade. Ten tamén na documentación as actas correspondentes a todas as mesas ou a todas as comisións de negociación do Plan de Igualdade, todas,
donde, efectivamente, ten as votacións e os resultados correspondentes. Non mentín a respecto de nada. E terceiro, aprobado ás presas. Tendo en conta que levamos un ano negociando e pode ver cantas reunións se fixeron e o traballo todo previo de elaboración do informe de diagnose e da auditoría retributiva, hombre, ás presas, podemos votar 10 anos aprobando o plan de igualdade, podemos, pero desa maneira é imposible ter un documento aprobado nunca. Señora Blanco, en Vigo teñen 5 plans e que aquí non damos sacado o primeiro porque están votando en contra. Entón, a min, como atea, non suelo encomendarme aos santos, pero está claro que me vou a ter que encomendar porque non podo esperar nada da oposición desta corporación. Moitísimas grazas. Tema, sometemos a votación, votos en contra da proposta do Goberno, 15, abstencións ningunha, votos a favor 9, rexéitase por maioría. Pasamos ao seguinte punto. Proposta de ratificación do inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra a data 31 de decembro de 2023. Señor secretario, ten a palabra. Este expediente determinouse na Comisión de Economía e Facenda do 17 deste mes favorablemente coas abstencións dos membros do Partido Popular e do señor Puentes porque non estaba presente nese momento e abandonou a sesión xusto no debate e por aplicación legal enténdese que se abstén, non por outra cosa. Máis nada. Moitas grazas, señor secretario. Señora Villaverde Pego, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Traemos aquí a última rectificación do inventario de bens e dereitos a 31 de decembro de 2023 que nos permite seguir a folla de ruta trazada para intentar telo xa actualizado con todas as aplicacións informáticas necesarias a disposición o ano que ven. Neste caso, como digo, a actualización ou a modificación refírese ao inventario a 31 de decembro de 2023. Afecta os epígrafes de inmobles, dereitos reais, mobles de carácter histórico, artístico ou considerable valor, valores mobiliarios, créditos, dereitos de carácter persoal da corporación, vehículos e mobles non comprendido nas anteriores categorías. Desta maneira, a carga inicial de bens e melloras de 2023 ascende a 1.291.392,25 euros. As altas durante o período de xaneiro a decembro do 23 ascenden a 15.633.367,14 euros. O importe das baixas, 32.307,79, o que supón un incremento patrimonial neto respecto ao exercicio anterior dun total de 16.893.451,60 euros e fai un total, polo tanto, do importe total de bens municipais a data 31 de decembro de 2023 de 456.367.044,87. Todo isto xa incorporado, como dixen, o soporte informático na aplicación GPA deste Concello, a que poden acceder todos os servizos que o precisan e, polo tanto, mellora sustancialmente a xestión ordinaria destes servizos. A salientar a coordinación que permite, sobre todo, entre o Departamento de Intervención e o Departamento de Patrimonio. Os que quero agradecer especialmente, igual que o resto de traballadores implicados nesta actualización, polo esforzo que están facendo día a día para seguir co cronograma previsto. Como lles dixen nun principio,
queda a modificación e actualizado o inventario a 31 de decembro de 2023, o que supón que neste momento temos o inventario máis completo e actualizado da historia do Concello de Pontevedra. No que queda deste ano e no que ven, como digo, aspiramos a ter xa os datos actualizados e modificados o día a 2026, que sería. Así que seguimos traballando e agradecendo tanto aos servizos municipais como, de ser o caso, aos grupos da oposición polo seu voto favorable se manteñen a respecto da comisión. Moitas grazas, bo día, señor alcalde, bo día a todos e a todas. Bueno, xa que consta en acta a miña ausencia puntual nese momento, aclarar o motivo tamén e que conste en acta tamén. Quero dicir, tiven a fortuna, entendo, porque é difícil ás veces, que me chamara o Sergas e o médico de cabeceira cando estaba en plena comisión. Entón, tiven que sair a atender a médico de cabeceira e, por ese motivo, pois non puden votar este punto, si o resto dos puntos da comisión. En todo caso, aclarar que esa abstención técnica que se contempla na acta da comisión será un voto favorable neste pleno. Porque, en todo caso, bueno, señora Villaverde, efectivamente, se actualizamos o inventario de bens, temos o inventario de bens máis actualizado da historia do Concello, obviamente. E cada vez que o actualicemos, teremos o máis actualizado da historia do Concello. Pero nós creemos que o que debería ser é que o deberíamos ter actualizado ao 2026, porque efectivamente dá moitos problemas sistemáticamente. Por exemplo, cada vez que queremos amañar un camiño e temos que andar desbrozando entre documentos porque non está no inventario e o inventario non está actualizado, pois o camiño é municipal, non é municipal, buscando documentación, se tivermos un inventario actualizado, e así con outras moitas cousas, pois aforraríamos moitos trámites e moito tempo perdido en este tipo de cuestións. En todo caso, parabéns ao servicio tamén por ir avanzando nesa actualización e, obviamente, todos os concelleiros do Partido Socialista, incluído eu, imos votar a favor desta actualización. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Non hai intervencións por parte do Partido Popular. Sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Abstención, 10. Votos a favor, 14. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 5, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para reducir o risco de inundación na contorna do río Valdecorvo e as rúas Pai Fernando Olmedo, José Malvar e Casimiro Gómez, con incorporación da emenda do BNG e segundo dictamen aprobado. Hai unha emenda posterior do PSDG-PSOE que se presentou despois da emisión do dictamen. Señor secretario, ten a palabra. Pois o asunto determinouse favorablemente na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos de 9 de xuño, incorporando xa a primeira emenda do BNG no propio ditame, como ben dixo o alcalde, logo deste ditame presentouse a emenda do PSDG-PSOE que deberá ser tratada tamén neste pleno. Grazas, señor secretario. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Bueno, pues a veces el Pleno pone las cosas en su sitio y le recuerda al BNG y a Lores que perdieron las elecciones. Han tenido que retirar un punto del orden del día, por cierto, punto que tiene que ser aprobado por el Pleno, y ahora resulta que han tenido una dolorosa derrota por no haber trabajado bien en el plan de igualdad. Por lo tanto, les recuerdan que tienen que trabajar más y dialogar más. Pero hoy traemos aquí una moción y yo creo que esta moción va a traer la oportunidad de resolver un problema crónico en la ciudad de Pontevedra, porque yo creo que todos los aquí presentes somos absolutamente conscientes de lo que sucede en el entorno de la calle Fernando Olmedo, en el entorno del Estadio de la Juventud. Todos somos conscientes que en los últimos años, o desde hace muchos años, demasiados ya, las inundaciones castigan a todas las calles que la rodean. Todos somos absolutamente conscientes del sufrimiento de tantos y tantos vecinos y de la profunda desesperación de muchos de ellos y de muchas familias a las que en los últimos 27 años no se les ha dado solución. Durante los últimos 27 años no solo no se ha dado solución a los vecinos, sino que se le han hecho promesas vacías y, desde luego, durante 27 años los vecinos han visto cómo las casas se seguían inundando, mientras los responsables, y quiero recordar que la responsabilidad compete al Concello de Pontevedra, no hacían absolutamente nada. Es por eso
que en el momento que la Xunta de Galicia toma cartas en el asunto a través de Augas de Galicia y toma las riendas de este asunto, la esperanza de los vecinos creció. Y desde luego fue cuando fueron conscientes de que por fin alguien se tomaba en serio el problema. Porque hasta que entró la Xunta, solo palabras y ni siquiera un estudio serio de lo que estaba sucediendo. Y quiero decir una cosa, y lo quiero decir desde ya. Muchísimas gracias a los vecinos y a las asociaciones de los vecinos de Fernando Olmedo. Primero, por su enorme paciencia, porque es absolutamente encomiable la paciencia que han tenido durante todos estos años. Pero segundo, y quizás más importante, por su colaboración con los técnicos de Augas de Galicia, porque, y lo digo de verdad y porque lo conozco de primera mano, es fruto de esa colaboración entre los vecinos y los técnicos de Augas de Galicia, en la que, fruto de esa colaboración, han surgido las posibles soluciones para el problema. Y ese es el camino que debemos llevar, colaboración y diálogo entre vecinos e instituciones y técnicos, porque es así como se resuelvan los problemas. Y en este caso, la colaboración de los vecinos ha sido absolutamente fundamental para identificar los problemas que algunos técnicos no habían sido capaces de identificar. Es el camino, sin duda. ¿Y cuál es el problema de las inundaciones? Voy a decir Fernando Olmedo, porque es como la conocemos todos, pero en todo su entorno. Pues hay que decir que es multifactorial y responde a varias causas. Y es verdad, algunas competen a la Xunta de Galicia y otras, las más importantes y la mayoría, competen directamente al Concello. Y creo que es necesario aclarar y reiterar que en el saneamiento, salvo en el caso del río, que lo voy a decir, la competencia exclusiva de la Administración es el Concello de Pontevedra y en este caso el Concello de Pontevedra depende de Lores. Y en este caso hay una particularidad y es la existencia de un río urbano y ese, evidentemente, el río Valdecorvos corresponde a la Xunta y compete a Augas de Galicia. ¿Y qué ha hecho la Xunta? Bueno, pues en primer lugar ha estudiado el problema, ha comprobado los motivos que ocasionan la reiteración y cada vez más graves inundaciones en el momento y han hecho, conjuntamente con los vecinos, tras varias reuniones, un diagnóstico correcto. Porque sin un diagnóstico correcto, que hasta ese momento no se había hecho, no puede haber un tratamiento correcto. ¿Y cuáles son los problemas? En primer lugar, hay que decir, y creo que es lamentable, el lamentable estado de las instalaciones municipales. Es decir, la nula inversión en los últimos años. Quiero decir aquí que de los dos colectores principales de desagüe de la calle Fernando Olmedo, uno está absolutamente colapsado desde hace años y el Concello ni siquiera lo sabía. Por lo tanto, esto da una idea de la absoluta falta de inversión que hay en el Concello de Pontevedra en este momento. Lamentablemente, la falta de inversión se está viendo en otros lugares, como en el entorno de Lourizán, o hemos visto recientemente que un colector en Benito Corval ha dejado de funcionar o ha reventado. Por lo tanto, esa falta de inversión es igual en toda la ciudad, pero se exacerba más en Fernando Olmedo. Pero es verdad que hay un fruto y una falta de inversión. Por lo tanto, es importante y es necesario incrementar la inversión. Y luego, las actuaciones que debemos acometer, aparte de esta mejora de la inversión, son dos. Y unas competen a la Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia y otras competen al Concello de Pontevedra. En cuanto a la Xunta, le tenemos que exigir, y lo tenemos que hacer desde este pleno, y creo que sería bueno la unanimidad, y espero que se vaya a llevar, que se someta a todas las obras necesarias para que el entorno de Fernando Olmedo no se inunda. ¿Y cuáles son estas obras que competen a la Xunta? Primero, mejorar el encauzamiento entre la calle José Malvar y Casiguero Gómez con una mejora de canalización cerrada y creación de una zona de inundación controlada en el Parque de Valdecorvos. Esta actuación, ya ha identificado la Xunta que tiene que hacerla, tiene un presupuesto aproximado de 2,5 millones de euros. Es de competencia autonómica y este pleno le tiene que exigir a la Xunta que la acometa. Y me consta la voluntad de hacerlo. Por lo tanto, es importante que la Xunta acometa estas dos obras. En cuanto al Concello, bueno, el Concello es necesario reparar las instalaciones que no están en condiciones, por supuesto, y desde luego es muy importante, imprescindible hacer dos obras importantes. La primera, un colector para aguas pluviales en el entorno de la calle José Malvar. Así procederíamos a retirar gran parte del volumen de aguas que llegan desde arriba y esta obra tendrá un coste estimado de 2,1 millones de euros. Y por otro lado, un colector de pluviales en la calle Padre Gaite para retirar asimismo la presión de esa agua con un valor estimado de 900.000 euros. 5 actuaciones, 2 de competencia autonómica, 3 de competencia municipal, que son vitales para la ciudad.
a la que debemos decir que se debe incrementar, desde luego, las obras y la inversión en los viales municipales y en este sentido. Por lo tanto, creo que tenemos la oportunidad, por primera vez en 27 años, de encontrar una solución a los vecinos de Fernando Olmedo. El diagnóstico no ha sido fácil y con ese diagnóstico y en ese diagnóstico han participado los vecinos que han identificado puntos de abordaje necesario. Por lo tanto, agradecer a los vecinos. Segundo, creo que este Pleno tiene la capacidad y tiene que exigir, y yo espero que salga por unanimidad, a otras instituciones, en este caso la Xunta y en este caso también al Concello de Pontevedra, exigir que se acometan las obras porque es un problema grave, reiterado, y desde luego los vecinos de Fernando Olmedo no se merecen que sus casas se inunden año tras año mientras solo se les da palabras vacías. Muchas gracias. Puente Rivera ten a palabra. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas e bo día aos veciños tamén da zona que nos acompañan hoxe aquí. Eu creo que o mellor que pode pasar é que efectivamente este pleno aprobe por unanimidade un acordo en torno á Rúa Padre Fernando Olmedo e o resto de problemas que o rego de Valdecorvos xera nesta zona da cidade e tamén creo que o mellor que pode pasar é que esa unanimidade se reflicta en colaboración entre as diferentes forzas políticas e non en rivalidade entre as diferentes forzas políticas por poñerse ningunha medalla. En todo caso, señor Domínguez, vostede fixo unha intervención na que, bueno, leva auga, nunca mellor dito, ao seu rego, non, vamos, desvía absolutamente a auga ao seu rego. E o certo é que o Partido Popular de Pontevedra, que eu celebro que hoxe estea nesta posición, non chegou aquí solo, trouxérono a forza dos acontecementos hasta aquí. Vostede comeza a súa intervención primeiro dicindo que a culpa é do Concello, de que quen é competente para solucionar estes problemas, acaba dicindo a verdade, que é unha responsabilidade compartida. Verdade entre comillas, fundamentalmente da Xunta de Galicia, que ten competencia sobre o rego, e logo verdade que hai determinados problemas municipais de mantemento, de determinadas infraestructuras que temos na zona que agravan aínda o problema que, bueno, pues que a ocupación da zona de inundación natural do rego no seu día pois está xerando constantemente combinado co cambio climático, non? Digo, o Concello non fixo nada. Bueno, eu recórdolle no anterior mandato municipal este goberno e este partido que estaba no goberno municipal, desde a Consellería de Desenvolvemento Sostible, si fixo cousas, non só falou, e hai cousas que están publicadas no DOGA e cousas que están feitas. E cando nos dicían que era imposible solucionar o problema de Padre Fernando Olmedo, que non había solución ninguna e que non nos meteramos aí, que non había nada que facer, bueno, pois nos decidimos reunirnos cos veciños, reunirnos coa Xunta de Galicia e empezar a explorar o problema, non? Froito diso, xurdiu e dese traballo conxunto coa Xunta de Galicia, a Rúa Padre Fernando Olmedo e o rego de Valdecorvos foron incluídos no Plan de Xestión de Risco de Inundacións 2021-2027 da Xunta de Galicia, que non estaban inicialmente, e foron incluídos porque hubo un recurso presentado polo Concello de Pontevedra, concretamente pola Consellería de Desenvolvemento Sostible, para que se incluísen. E esa é a clave de todo, porque que Padre Fernando Olmedo e o rego de Valdecorvos estén hoxe incluídos no Plan de Inundación de Galicia, de prevención de inundacións de Galicia, é o único que permite que a Xunta poda meter fondos europeos, que a Xunta poda meter cartos ali e que a Xunta poda actuar nesta zona e, por tanto, podamos estar falando do que estamos falando a día de hoxe, que é de cartos e de proxectos para solucionar este problema. E iso fixo o Partido Socialista desde o goberno municipal. Por certo, coas críticas súas, do seu grupo político e concretamente súas, que no ano 2024 dicía que o PP de Pontevedra o que apostaba era por un novo colector para poñer fin ás inundacións de Padre Fernando Olmedo, é dicir, por seguir canalizando o río e seguir tal. E decía que a zona de inundación natural que hoxe pide na súa moción, a zona de inundación natural é unha ocurrencia del PSOE. 10 días despois, a Xunta de Galicia, do Partido Popular, tapa a boca e sae en prensa dicindo que asume a zona de inundación natural como a única opción técnica ou como a opción técnica máis viable para solucionar este problema, combinada, evidentemente, con outros elementos paliativos. Por tanto, hai un traballo desde o ano 2021 do Concello de Pontevedra e particularmente do Partido Socialista no Concello de Pontevedra para incluílo no Plan de Risco de Inundacións 21-27, para que se elabore e se elaborou xunto cos técnicos de augas de Galicia, sempre co seu consenso e sempre coa súa orientación, ese proxecto de obra de mellora hidrolóxica do drenado natural e paisaxismo do Parque do Rego de Valdecorvos que foi remitido á Xunta de Galicia,
cunha serie de solucións, entre elas a zona de inundación natural, e que incluía algo que se lle olvida a vostede nesta moción e que nós por eso presentamos a emenda que lle presentamos á moción. Non só se trata de previr o risco de inundación, que é o máis grave, o máis urxente e o máis necesario, sino que tamén se trata, como piden os veciños e veciñas, de actuar sobre o rego para renaturalizalo, para recuperalo ambientalmente, e igual que apostamos no seu momento, e se está facendo agora por facer no caso do Río dos Gafos en Campo Longo, por recuperar na medida do posible ese cauce e gañalo tamén desde o punto de vista ambiental para todos os veciños e veciñas. Por tanto, a Xunta está e fixo, creo, un bo traballo neste sentido, coa dirección, co apoio e cos recursos, incluso no seu momento, da Concellería de Desenvolvemento Sostible do Concello de Pontevedra, e hoxe, afortunadamente, estamos no punto no que estamos grazas tamén a ese traballo previo. E a moción, a emenda, perdón, que nos presentamos esta moción, pide incluir, como decía, elaborar un proxecto de mellora ambiental e renaturalización integral do rego de Valdecorvos e da súa ribeira en todo o seu treito e, en segundo lugar, elaborar e executar un proxecto de integración das lagoas de inundación controlada do Parque de Valdecorvos, creando na contorna da rúa Prado Novo, a ambas marxes do río e arredor das novas lagoas, unha gran zona verde que combine espazos naturais con outros de tipoloxía máis urbana. Falei co portavoz do Partido Popular previamente, cando nos dicimos lagoa, dicimos zona de inundación natural, podemos utilizar o termo que sexa, como se utiliza na moción do Partido Popular, que non hai ningún problema. E con este consenso, que espero que sexa unánime, o único que desexo que abandonemos as medallas, recoñezamos o traballo que fixo todo o mundo e solucionemos dunha vez por todas os problemas dos veciños e veciñas, que é o máis urxente e que, como nos dixemos no ano 2021, si teñen solución, si se inviste, se traballa e se buscan esas solucións. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Vamos a ver, eu non creo que valga a pena desmontar as imprecisións, cando non falsedades abertas do señor Domínguez. Aquí, por exemplo, na presentación que fixo, remito unha documentación oficial, a propia Aguas de Galiza aparece claramente desde o punto de vista competencial, as actuacións son responsabilidade da Agua de Galiza por involucrar aspectos propios da xestión hidrolóxica do propio río. E cita 3, a 2, a 4 e a 5. E as outras, que son canalizacións, son municipais. Home, acusar a esta administración de non meter en tubos, Jesús María, temos Pontevedra metido tubos por todos lados, no urbano, no rural, cousa que antes non se facía. Hai que ter un pouquiño de, por favor, un pouquiño de dimensión. Mira, vamos a ver, que é o que sucede? Porque aquí igual nos perdemos un pouco con respecto ao que realmente ou cal é o fondo. O fondo é que ese río foi desviado a partir de antes de Casimiro Gómez e pasa por debaixo do que era o Estadio de la Juventud e hoxe do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. E asegure que este goberno, que tuvo algo que ver en todo o seu período, sempre estuvo mirando que se podía facer aí. E sempre topou cun burato negro que é debaixo do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Nunca se pudo facer un estudo serio de que se podía facer de alternativas, porque o de José Malvar xa hai tempo que está contemplado, pero, bueno, tempo como 20 anos ou 22, etc., porque non, eso era un arcano. Eso non se sabe que había aí. E por que non se sabe? Porque está absolutamente pechado. É que resulta que agora o mismo problema ten este estudo de Aguas de Galicia. Que hai dúas canalizacións que unha vai seca e as dúas teñen bastante, digamos, depósito que non se sabe o que están atascando. Ese problema sigue estando neste estudio. Sigue estando. Claro, entonces, cal é a solución? De feito, digamos que reboto para un futuro proxecto, para cando se faga o proxecto, pero habrá que romper aí, habrá que abrir, porque revisaron todas as arquetas. Polo menos é o que din os técnicos de Aguas de Galicia. E non deron topado ningunha que lle permitira acceder a esas canalizacións. Iso é a información que temos polos técnicos de Aguas de Galicia e demais. Co cual,
A parte dun problema que hai na saída, de que se fixo un 7, bueno, hai toda unha serie de problemas. Entonces, mira, dicíame un compañeiro, que dicía un vello profesor, que era o maior especialista en aguas que había en Galiza, que dicía, mira, de aguas, os que saben pouco creen que sempre topan a solución. Os que sabemos un pouco, digo por eles, os técnicos que saben un pouco, casi sempre vemos un pouco máis complicado. Vale. Esta é a situación. Esta é a situación, non? Entón, nos vamos a votar a favor, claro que vamos a votar a favor, porque estamos con iso. De feito, foi unha cuestión nosa do goberno pasarlle á Xunta que estudara. Nos metémonos no edil. O sea, non é só que xa encargáramos o proxecto de José Malvar, é que metemos cartos no edil que se poden desviar por outra cousa porque se o fai a Xunta, non? Para facer o Valdecorvos. Pero o asunto é que tiña que haber algún árbitro, algunha xente que sepa, que colla e se busque, digamos, que diga a súa man experta, e o máis son os de Aguas de Galicia, pero tópanse con este problema. Que non sabemos o que sucede realmente debaixo do estadio e son moitos metros e que non está aberto. Entón, isto, en principio, nos aplaudímolo. Só nos queda unha dúbida, que aí houve dúas intervencións políticas, dúas, preocupantes. A primeira, que non se deixou aos técnicos da Agua Galiza facer, ni a consultora, facer nada dentro do CXTD. O mesmo problema que topáramos nós. E a segunda, que non se presente isto oficialmente, senón que o presente o señor Domínguez como se fora o delegado de Aguas de Galicia. Houve dúas intervencións políticas que realmente son o que enturbian isto. Enturbian. Senón, aplausos. Aplausos e vamos a votar a favor. Ben, nos presentamos unha emenda polo seguinte. Aí actuou, Aguas de Galicia actuou a Diputación no seu momento. En Padre Gaite, facendo un colector e iba a resolver o problema. Vale, porque exhibía a Diputación. Vale, se deixou mal, pois creo que é ben que a Diputación se implica ahora en colaborar, que é o punto 4, que engadimos e que foi aceptado na Comisión, polo tanto, non hai moito máis que dicir. Por a nosa parte, adiante, agardemos que realmente sexa unha boa solución e, sobre todo, agardemos que se resolva o problema do CXTD. Que se resolva, que se sepa que hai aí e que capacidade ten. Porque non sabemos, non nos sabe Aguas de Galicia, que é o maior experto que hai de aguas no noso país. Non o sabe. E aquí non o recolle para nada. E, bueno, tal como está, pois resulta que son necesarias estas, tal como está hoxe. Pero resulta que se limpa, se se draga, se ten outra capacidade, se tal, pois igual resulta que as actuacións son outras. Esa é a gran indeterminación. Ainda así, vamos a votar a favor, vamos a apoiar o que fai Aguas de Galiza e agardemos que sexa a solución. Que, repito, con esa indeterminación potentísima, porque é por onde salió o río. Pola xunqueira e despois por unha canalización. O sea, ni máis ni menos que non sabemos, ni Aguas de Galiza nos aclara o que pasa aí. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias. Bueno, así algunas contestaciones. Miren, las simulaciones con las zonas de inundación controlada no es suficiente. Por eso hablaba yo de colectores. Sí, no necesitan un colector, es verdad, me equivocaba, necesitan dos. Por lo tanto, teníamos toda la absoluta razón cuando decíamos que teníamos que apostar por los colectores. Es decir, cuando nosotros lo decíamos con conocimiento de causa. Con la zona de inundación controlada y menos la que ustedes proponían, no era suficiente. Segundo, hago una pregunta. ¿Hace cuántos años la Diputación cedió eso al Concello y si en aquel momento el Concello recepcionó y dijo que estaba todo bien? Porque a lo mejor nos pueden recordar y refrescar la memoria. Y habla usted de intervenciones. Mire, la intervención que yo hice fue poner en contacto a unos vecinos con la Xunta de Galicia. ¿Y sabe por qué? Porque los vecinos estaban desesperados, porque ustedes no hicieron nada. Porque si ustedes hubiesen hecho algo, lo mínimo que tendrían que saber es que de los dos grandes colectores que desaguan Fernando Olmedo, uno estaba inutilizado. Es lo mínimo que podían saber y lo supimos los vecinos y yo, que estuve acompañándolos como vecino, en 10 minutos. 27 años de inundaciones y nadie le dijo a los vecinos que uno de los colectores estaba inutilizado. Nadie. ¿Por qué? Porque nadie hizo absolutamente nada. Con levantar una arqueta y poner una cámara llegaba.
Y si quiere le hablo de una situación que se produjo paradójica, en la que cuando llegan los técnicos de Galicia con los técnicos del Concello, se encuentran ahí un medidor. Cuando los técnicos del Concello dijeron que nadie estaba haciendo nada, y dijeron, ¿de quién es este medidor? Y nadie sabía nada. Entonces dijo el técnico de Aguas de Galicia, lo cojo yo y me lo llevo. Y dijo un técnico del ayuntamiento, no, es nuestro. Con lo cual están ustedes ocultando información a los técnicos de Aguas de Galicia. No venga usted aquí a dar lecciones, señor Mosquera, porque sabe perfectamente lo que está sucediendo. Lo único que hemos hecho es ayudar a unos vecinos a que se pongan en contacto con la Xunta de Galicia. Y es gracias a esa ayuda que ahora viene este plan. Y es un plan que de verdad que han enriquecido los vecinos, porque a los propios técnicos les dijeron, miren, todo lo que nos dicen está muy bien, pero tenemos aquí un problema. Y el problema es que viene el agua de aquí. Y fueron los técnicos los que dijeron, vamos a comprobarlo, y lo comprobaron. Por lo tanto, yo lo que transmití en esta rueda de prensa es lo que se transmitió a los vecinos, reunión abierta, a la que podía ir cualquier vecino. Por lo tanto, podían haber ido, lo que pasa es que ustedes no se juntan con la plebe. Pero explique usted cómo, después de 27 años, uno de los dos colectores que tiene que desaguar las inundaciones de Fernando Olmedo está inutilizado y ustedes no sabían nada. Después de tantos estudios que dijeron que hicieran. Y lo primero es, uno no funciona. Y no sabían rigurosamente nada. No, ni levantaron la arqueta, no hicieron nada. Palabras y palabras, pasan las inundaciones, hasta el año que viene ya nos dan problemas. Pero ahora, aquí y ahora, podemos solucionar un problema. Podemos solucionar un problema crónico. No solo de unos vecinos, sino de una ciudad. Porque yo creo que hay la solidaridad de todos los vecinos de Pontevedra con los vecinos de Fernando Olmedo, de ver su desesperación, de ver cómo no se ha hecho nada. Y ahora tenemos un proyecto serio, que compete a las dos administraciones. Y aquí, este pleno y esta moción del Partido Popular le exige a las dos administraciones. Y son las dos administraciones las que lo tienen que hacer y las que lo van a hacer. Y estoy convencido de que no debemos desaprovechar esta oportunidad política. Cuando estoy hablando, usted calle, por lo menos, es raro, porque no es habitual. Usted interrumpe siempre, pero es que ya es habitual, no vale para otra cosa, pero para interrumpir por lo menos lo tiene. Pero lo que sí, y es importante, y creo que hay que reiterarlo, y con esto termino, es que creo que hay una oportunidad histórica para que este pleno exija al propio Concello, es cierto, pero exija también a la Xunta de Galicia las inversiones necesarias para acometer las reformas que necesitan un gran número de vecinos que llevan 27 años desesperados ante las inundaciones. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez Zartime. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Mosquera, pásame habitualmente, pérdome, nos circunloquios. Pero realmente que o problema original é evidentemente a ocupación da zona de inundación natural do río polo Estadio da Xuventude, polo CGTD a día de hoxe, o CGTD, pois é obvio, eso sabe todo o mundo, pero, claro, podemos coller o rabo polas follas e lamentarnos eternamente de que no seu día ocupáramos o espacio da Xunqueira e esa zona de inundación natural, ou podemos plantear solucións. Evidentemente, a máis baseada na natureza sería levantar o CGTD e volver a convertir aquelo nunha xunqueira, pero parece pouco abordable a corto prazo esa intervención, non? E espero que algún día se poda producir. Pero, en todo caso, creo que antes diso temos que adoptar outro tipo de solucións, e é do que temos que falar, basicamente, non? De que solucións concretas podemos poñer en riba da mesa para paliar ese grave problema que os veciños levan padecendo desde hai décadas, insisto, cada vez máis graves, froito tamén de que se modifica o réxime de choiva, de que crece máis choiva torrencial, que o rego crece máis repentinamente, máis veces ao ano, e, por tanto, se producen máis inundacións graves todos os anos. E aí é onde entronca, pues, todo isto que estaba eu falando na primeira intervención de todo o proceso desenvolvido desde o ano 2021 desde a Concellería de Desenvolvemento Sostible. Ademais de outras aportacións moi importantes que foron facendo os veciños ao longo do tempo que non estaban contempladas inicialmente e que axudaron a matizar todo ese proxecto e a adoptar solucións complementarias, como terán que seguir facendo e como están xa facendo tamén os veciños e veciñas con estudios independentes que lle encargaron a técnicos, con solucións que están debatendo e poñendo en riba da mesa deles e que creo que son sumamente interesantes e que é importante tamén incorporarlas a ese proxecto futuro de prevención das inundacións e de recuperación do rego de Valdecorvos.
Non vou a discutir máis das zonas de inundación natural, señor Domínguez, pero decía vostede no, el colector non é uno, dos. No, que o problema non é que vostede planteara o colector, que aí sí que podo estar de acordo e de feito poñese tamén nese proxecto, como aliviadeiro desas lagoas no momento no que estean cheas, como medida complementaria como rebosadeiro, non, vostede pedía canalizar o río, punto, e as lagoas e a zona de inundación natural era unha ocurrencia, está publicado, dixo así literalmente, e é cando a Xunta de Galicia di que esa é a solución técnica máis acaída cando vostede, bueno, pois rectifica. E máis, a Xunta de Galicia, está valendo aquí a nota de prensa, di, el organismo Aguas de Galicia, dependente de la Consejería de Medio Ambiente y Cambio Climático, está desarrollando actuaciones ambiciosas en el marco del Plan de Gestión de Riesgo de Inundación 21-27, no que Valdecorvos e Fernando Olmedo están incluídos polas alegacións que fixo o Partido Socialista desde o Goberno Municipal cando inicialmente non estaban incluídos. E a partir de aí, pois ven todo, como dicía, o demais, no ano 2024, Aguas de Galicia anuncia que se vai financiar esta obra con cargo aos fondos autonómicos e que será a primeira que se aborde en Galicia nunha solución baseada na natureza, a primeira da historia e a primeira que se faga con cargo a este plan, e no ano 2025 Augas de Galicia inclúe nos orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 2026 esta obra, gracias a que hai todo ese traballo previo e agora no 26 toca executar ese orzamento da Comunidade Autónoma do 25 e do 26. Por certo, falando de orzamentos, o Partido Socialista, cando negocia co Goberno Municipal de Pontevedra, tamén introduciu nos orzamentos do Concello de Pontevedra para o ano 25 e para o ano 26 partidas específicas para abordar o problema do rego de Valdecorvos, e vostedes votaron en contra do orzamento. E isto, non, sí, sempre, votan sempre en contra. Logo, curiosamente, cada medida que ven a este pleno que estaba no incluída no orzamento, están de acordo con ela, pero logo co orzamento están en desacordo sempre. Entón, algún día terán que explicar que medida concreta do orzamento non comparte, entre elas esta de Valdecorvos para ter votado en contra no seu momento e pedirlle agora ao Concello que invista os cartos sobre os que vostede votou en contra para actuar en Valdecorvos. En todo caso, remato como remataba a primeira intervención. A historia está aí, a historia é pasada, cada quen terá, bueno, pois a información ou a impresión que teña sobre o que pasou. O máis importante é que tres forzas políticas diferentes que se gobernan en administracións diferentes nos podamos poñer de acordo, podamos colaborar e podamos deixar de marear a perdiz e solucionar dunha vez por todas o problema de Padre Fernando Olmedo. E por iso o Partido Socialista, aínda que esta moción, que é unha emenda ao que vostedes levan feito durante este tempo e que foi a forza dos veciños e a forza da Xunta e do Concello que os trouxe hasta aquí, nós non imos xogar eso, imos votar a favor e imos colaborar, por suposto, en todo o que nos leve a solucionar este grave problema en Padre Fernando Olmedo e a recuperar o rego de Valdecorvos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. O sexa que o problema do Valdecorvos é dai 27 anos, o sea, foi cando chegou Loures á alcaldía, cando naceu o regato Valdecorvos, cando se fixo o estado de xuventude, cando se desviou o río, etc. Bueno, está ben, está moi ben. E despois estamos con historietas que, por favor, non son de nivel de pleno, que dicir, o sea, que o Concello de Pontevedra non sabe o que hai aí. O sea, nin os nosos técnicos, nin o servicio de aguas. Hombre, pudo pasar un por ali que non supera, de verdad, de verdad. O sea, eso estará ben para daría quen sexa, pero vamos, eso non ten nin pés nin cabeza. Repito, digo porque parece que tamén o señor Puentes igual non me expliquei ben. Debaixo do estadio, debaixo do CXTD, non se sabe o que hai, porque é moi longo, as cámaras poden entrar 20, 30 metros, ou que sexa, e o que hai debaixo non hai ningún rexistro para entrar. Ese foi o problema que se topou o Concello durante anos e que se topou a Aguas de Galiza tamén. Leen o informe de Aguas de Galiza verano. Ese é o problema, esa é a gran indeterminación. Se vamos votar ahora aquí isto, e se resulta que aí se topa que pode haber unha alternativa ou non habelo, o que sexa, igual hai que modificar todo o resto. Ora, dixo Aguas de Galiza que son os que máis saben de aguas. Pois adiante, pero Aguas de Galiza advirte que isto é un estudo de caudais, non é máis. E que os proxectos xa veremos como saen, etc. Que quede claro, que quede claro. Ora, supón un avance, pero, bueno, é que son os que máis saben de aguas en Galicia, polo tanto, pois adiante, non? Non hai maior problema, pero isto
isto de terxiversar as cousas ou dicir que este goberno non se preocupou dos saneamentos e das aguas, caramba, non? Eso, ustedes gobernaron aquí, bueno, en distintos nomes durante bastantes anos. Non se cambiaba un tubo, ni medio. Chegámonos para cambiar todos os tubos e meter saneamento que sea. A ver, seamos un pouquiño sensatos. É que lle pode o de coller e dicir, bueno, que non pode, se chegamos a acordo, pero hai que aproveitar para meter o dedo no ollo, para non sei que, e utilizar, que bueno, que igual é verdad, que dicir que ninguén ten a capacidade de ir casa por casa, portal por portal, e dicir, mire esta información que hai, depois cambiou esta información, non ten esa capacidade. Bueno, efectivamente, entonces podese xogar, non, que non se informou, vale. Ora, isto que ese é un asunto, mire, que non é cuestión de contar historia, que levaría moito tempo. Cando se pideu a licenza, por exemplo, para o soar, onde está o lavadoiro, verdad? Pois estudouse a fondo, estamos falando do ano 2007, por aí. Estudouse a fondo, se había que desviar o tubo, non había que desviar, con que tropezamos? Co que pasaba debaixo do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Cando se fixo de Tafís, ganou a zona verdesa, dicir, bueno, vamos a ver, como podemos se cadra aproveitar iso e demais, con que tropezamos e non se pudo meter dentro deso, co que había debaixo do centro. Ese é un arcano. Nin Aguas de Galicia, o sea, o Concello iba a poder meterse aí cando nin Aguas de Galicia se do metido. Ese é o problema. Co cual condiciona todas as solucións. E agardo, e temos toda a esperanza en que isto sexa de verdad o definitivo e que realmente aí debaixo pois poida mellorar bastante, entón sí que sería o definitivo, porque estamos falando de períodos de retorno moi curtos, o sea que ninguén garantiza, o estudo de Galiza garantiza que con estas medidas que vaya a resolvelo totalmente. Eso de Aguas de Galicia, non dicimos nós. Ahora, que vai a melloralo moitísimo, sí, eso está claro. Ahora, se cadra a solución definitiva está en que se poida mellorar o que hai debaixo. Se cadra unha hora bastante sinxela, vámoslo a ver, agardemos que sí, e que realmente se poida resolver definitivamente o problema. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Puede que las inundaciones... Perdón. Puede que las inundaciones lleven más de 27 años, pero en los últimos 27 años se han intensificado y no se han solucionado y no se ha hecho rigurosamente nada. Entre otras cosas, yo preguntaría en los últimos años cuántas veces se reunió el alcalde con los vecinos. El alcalde, ninguna, ya se lo digo yo. Mire, dos cuestiones formales en cuanto a las enmiendas. En la enmienda del Partido Socialista es verdad que nos surgió una duda sobre si se refería a las zonas de inundación que nosotros llevábamos, es la misma, no hay ningún problema, le agradecemos. Y en cuanto a la enmienda del Bloque Nacionalista Galego, de instar a Diputación Provincial de Pontevedra a cofinanciar o 50% das actuacións que lle corresponden ao Concello de Pontevedra en base á responsabilidade que tivo na xestión das rúas Padre Fernando Olmedo e Padre Gaite, por supuesto que la vamos a aceptar en base al convenio que existe. Espere, señor Mosquera, acabo de leer la enmienda que usted acaba de decir. Sí. Y está aceptada. Sí, la vamos a aceptar y está aceptada. Pero no, la matización la pongo yo. Pero no tiene que quedar. La enmienda está como está. Pero ya le digo que va a ser en base. Claro que va. A ver, señor Mosquera, tiene usted que saber lo que escribe. ¿Que la Diputación va a cofinanciar el 50%? Por supuesto. ¿Que le digo yo que va a ser en base al convenio? Tenía que haberlo dejado usted claro, señor Mosquera. Señor Mosquera, tiene que empezar usted a saber lo que escribe y lo que lee. La enmienda está votada a favor. Y yo le digo, como vicepresidente en este momento, que, por supuesto, que se va a cofinanciar el 50%. Lo que usted dice es absolutamente real. Tenía usted que haberlo dejado a lo mejor claro y matizado. Pero yo le digo, le voto a favor la enmienda y a usted no le vale mi comentario. Lo que tiene que hacer a lo mejor, señor Mosquera, es escribir bien la enmienda. La enmienda está votada a favor. ¿Lo va a financiar el 50% de la Diputación? Absolutamente sí. Por supuesto que sí. ¿Tiene usted... ¿Ustedes querían haber aclarado algo más?
Señor Mosquera, ¿quería usted haber aclarado algo más? En la enmienda puede hacerla in voce. Puede hacerla usted in voce sin ningún tipo de problema. ¿Quiere modificar su enmienda en voce? Está clarísimo que sí, la Diputación va a participar el 50%. Señor Mosquera, si usted quiere hacer, se lo digo aquí con todo el cariño, si usted quiere hacer una enmienda y quiere decir otra cosa de lo que dice la enmienda, lo que tiene que hacer es redactarla en condiciones. Por supuesto que la Diputación va a participar en la financiación del 50% de las... Yo no tengo nada que decir. Yo le voto a favor la moción, la enmienda y se enfadan. Escriban bien las enmiendas, señor Mosquera. Muchas gracias. Bueno, para terminar, las enmiendas están aprobadas conforme están. Yo he hecho un añadido verbal. Simplemente para terminar, que por supuesto no hay que registrarlo. Si se vota que sí, lo que pasa es que usted tiene que saber, y si quiere hacer una enmienda bien, hágala en condiciones. Nosotros le votamos que sí, no hay ningún problema. Dicho esto, creo que es muy, muy positivo que esta moción, fuera las discusiones que tengamos, salga aprobada con unanimidad, enriquecidas por el BNG y por el Partido Socialista, porque creo que esto es la base, y repito, aparte de pequeñas discusiones políticas que podamos tener, es la base para solucionar un problema de 27 años de los vecinos, y creo que los vecinos que han sufrido tanto se merecen que esto se apruebe por unanimidad. Por lo tanto, creo que esto es muy positivo y esto es lo que resaltará. Muchísimas gracias. No, la nueva. Las dos, no, nueva. Moitas grazas. La posterior. Por que non? Sí, todas, las de PSOE tamén. Vale. Votase todo no seu consulto. Non sei por que non vai isto. Moitas grazas, señor Domínguez. Ele aceptou a emenda e incorporou unha na súa propia... Na súa propia... Eu creo que todos... Pero na comisión estaba unha. Votación tamén a comisión, máis a... Incorporada a emenda do PSOE. Se queredes, podes votar, pois, para maior seguridade, a emenda. Votar a emenda. No, menos. Yo no cambié nada, hice un añadido para explicaros cómo va a ser la Vale, pues ven. Pero ya Raimundo que non rebe. Ángel, bien las enmiendas. A ver, por favor. Por favor. Por favor. Vaise votar. Se incorpora a emenda que presentou o Partido Socialista, que acepta os propoñentes e os outros grupos. Por lo tanto, se vota a moción do PP con todas as incorporacións. A min quedoume claro eso. Tamén me quedou claro que o señor Domínguez non quere invertir en Pontevedra. Ni un euro, exactamente. E, polo tanto, sometemos a votación o asunto, votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor 24, apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto 6, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á necesidade dun módulo cuberto de atletismo no Concello de Pontevedra cunha emenda do Grupo Municipal do Partido Popular. Señor secretario, ten a palabra. Sí, na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 7 de maio votouse favorablemente polos membros do PSDG-PSOE e obtiveronse as abstencións dos restantes grupos. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Fariña Casanova. Grazas, alcalde. Bo día a todas e a todos. Trátase hoxe de debatir sobre a necesidade dun módulo cuberto de atletismo na cidade de Pontevedra. Non me equivoco se digo que todas e todos os presentes aquí presumimos, e con razón, de ser unha cidade referente no ámbito deportivo, tanto pola organización de eventos nacionais e internacionais como pola vitalidade do seu tecido asociativo de carácter deportivo. Sen embargo, coido que existe unha débeda histórica cunha das disciplinas de base máis relevantes na nosa cidade,
o atletismo. Actualmente, na cidade de Pontevedra hai máis de 500 licencias federativas repartidas principalmente en 2 clubes. A Sociedade Ximnástica de Pontevedra, a que aproveito para felicitar, xa que na vindeira tempada cumprirá o seu centenario, sendo, polo tanto, un dos clubes históricos do atletismo nacional, e o Clube Atletismo Rías Baixas, que tamén na próxima tempada estará de noraboa ao chegarse aos 10 anos. Pois ben, estas centos de persoas que practican atletismo na nosa cidade vense obrigadas a adestrar en condicións precarias durante os meses de inverno, tendo que ir a adestrar a outros concellos por falta de instalacións no noso municipio, como, por exemplo, no Ifevi, na Estrada ou incluso en Ribeira ou en Ourense. Esta falta dunha instalación cuberta específica obriga a deportistas e clubs a interromper adestramentos ou a exercitarse baixo choiva e frío, o que supón un risco de lesións e un agravio comparativo con respecto a outras cidades galegas que sí contan con módulos cubertos. Pero isto non é novo. A construción dunha instalación técnica de atletismo é unha demanda histórica que dende o Grupo Municipal Socialista recollemos como imprescindible para o futuro do noso deporte. Demanda que require da lealtade institucional e do esforzo económico conxunto das tres administracións con competencias ou interese no territorio, o Concello de Pontevedra, a Deputación e a Xunta de Galicia. Ademais, sendo conscientes das dificultades técnicas e administrativas desta proposta, e mentres non se acorda e executa este proxecto definitivo, creemos que é imperativo ofrecer unha solución de urxencia. E para elo, humildemente, consideramos que o recinto feiral, pola súa tipoloxía e espazo, reúne as condicións perfectas para albergar de xeito temporal un módulo de adestramento. De maneira que esta solución temporal permita salvar así as vindeiras tempadas invernais sen que o noso talento deportivo se vesa diminuído pola meteoroloxía. Por todo isto, dende o Grupo Municipal Socialista do Concello de Pontevedra, levamos ao pleno desta corporación a seguinte proposta de resolución. Primeiro, instar a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e o propio Goberno local a establecer de xeito inmediato unha mesa de traballo técnica e política co asesoramento de clubes de atletismo, da Federación Galega de Atletismo e a presencia de todos os partidos políticos con representación na corporación, co obxectivo de buscar a vía de financiamento, localización e construción dun módulo de adestramento de atletismo cuberto de uso permanente na cidade. Segundo, instar ao Goberno Municipal de Pontevedra a que de xeito subsidiario e mentres non se concreten a solución definitiva, proceda a licitación e instalación dun módulo de atletismo provisional e desmontable no interior do recinto feiral, que conte como mínimo cunha recta de carreira, unha zona de saltos e unha zona de lanzamentos, garantindo así o adestramento en seco durante os meses de outono e inverno. E, por último, dar traslado deste acordo á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia e á Presidencia da Deputación de Pontevedra, solicitando o compromiso formal de ambas entidades co proxecto. Remato xa pedíndolle ao resto de grupos da corporación o seu voto favorable para dar, por fin, unha solución definitiva aos nosos atletas. Máis nada e moitas gracias. Señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día a todas. Non te paso. Bueno, alcaldesa en sustitución. Mire, accidental, non? Casi sin función, só accidental. Listo? Vale. Señor Fariña, imos votar que sí a súa proposta, pero me gustaría facer a explicación centrándome en 2 puntos fundamentais. A primeira é a que falaba e a que vostede ten na súa moción como primeiro punto, que é a creación de unha pista cuberta de atletismo. E a min aí me gustaría recordarlle unha moción que presentou aquí neste pleno en abril do 25, non sei se se lembra, pero daquela vostede falaba de ampliación e mellora do complexo deportivo Manolo Barreiro e dotación de novos equipamentos deportivos nos centros educativos da Xunqueira. E se lembra ben, no punto 2, apartado B, eu fixeralle unha emenda in voce. Vostede falaba da construcción de un campo de fútbol 8 no IES Xunqueira 1 e eu apostillaba ou emendaba, mellor dito,
dicíndolle ou outras modalidades deportivas. Vostede aceptou aquela emenda e fíxese que esa emenda non era un brindis ao sol, sino que tiña un sentido. Atención, señor Domínguez, que vou a desvelar un plan oculto do señor Lores. Preste atención que logo se confunden as datas. Non lle interesa, da igual, seguimos. Daquela, o plan oculto que estábamos estudando era precisamente a creación ou o encargo de un proxecto para unha pista corta cuberta, non só que facilitase os adestramentos dos clubes, sino que puidese tamén servir como escenario para futuras competicións. E xa lle podo dicir que as instruccións que deu esta concelleira é xa ter en conta a redacción do proxecto. E aparte estou especialmente contenta porque o señor Domínguez anunciou que iba a ampliar o convenio da Diputación co Concello de Pontevedra saltando unha débeda histórica e como tamén se compromete aquí a votar a favor e contempla a financiamento, pois estamos de noraboa, a ver se é verdade. E, mentres tanto, aquí vai o segundo punto da súa proposta. Falaba vostede da licitación dun módulo provisional e eu aquí teñolle que dicir que lle vou a votar que sí, pero condicionado á disposición do recinto feiral. E, home, para falarmos un pouquiño con propiedade, o que sí fixen foi un estudo da ocupación do recinto feiral, fixeno de 3 anos, pero aquí solamente lle traio, si quere isto podémolo ver, tanto co señor Fariña como co señor Juncal, a disponibilidade no último trimestre deste ano e no primeiro mes do ano 27. E mire, a verdade é que é unha disponibilidade escasa, xa lle anuncio. Mire, en setembro temos a montaxe e desmontaxe de Gaming Troupe, temos tamén a montaxe e desmontaxe da gran final das series mundiais de triatlón, temos tamén montaxe e desmontaxe da feira do automóvil. Total, días libres, 3, porque os outros 2 que quedan libres é fin de semana. Pasamos a outubro, aquí se nos complica máis o asunto, salimos da desmontaxe da feira do automóvil, pero temos os campeonatos de agility que vostedes coñecen ben, montaxe de Dugal, montaxes e desmontaxes, enténdanse ben, e seguiríamos con etiqueta negra. Total de días libres ou disponibles, 24 e 25, sábado e domingo, que non parecen axeitados para a proposta. Nos vamos a novembro e temos a desmontaxe de etiqueta negra, a montaxe de debut de Esdenga, son actividades que vostedes coñecen, o Culturgal que adiantou a súa montaxe. En total temos un día que sería o día 30. Metémonos en decembro e aquí hai unha montaxe e desmontaxe de unha sorpresa que non podo desvelar porque igual o concelleiro de Cultura me mata, pero logo xa entraríamos coa montaxe de Nadal Xogos e teríamos 1, 2, 3, 4 días libres en decembro. E, por último, nos vamos a xaneiro, salimos do Nadal, veñen os Feroz, parece que non temos ningún día libre. Entón, facer unha montaxe ou facer unha licitación ou adquisición dunha pista nestas condicións parece que neste momento non é viable. Iso sí, comprometémonos a estudar outras posibilidades e sempre que sexa posible a compatibilización, conten con nós. E quería facer unha mención aparte para a emenda do señor Juncal, porque, efectivamente, esta emenda temos que votala a favor, non nos queda outra. Fíxese, vostede fala de aproveitar o recinto feiral para o desenvolvemento de adestramentos e competicións de diferentes disciplinas deportivas. E eu, cando alín, dixen, que boa idea. De verdade, eu digo, dixen, que boa idea. É tan boa idea que ata parece nosa. E eu dixen, cala por Dios que sí que foi nosa. Fíxese, porque aí xa organizamos o triatlón que lle acabo de dicir, a 4 picos, campeonato de ximnasia acrobática, de ximnasia rítmica, de tenis de mesa, que sei que teñen un pouco de frugo o deporte, pero son de Dios tamén, e hai que organizarlle o campeonato, etc. Campeonato de tiro olímpico e con arco, e ainda están sin batir os récords dese campeonato europeo. Así que
Home, esta idea fresquita, novedosa e avangarda, ben feita, señor Domínguez. Vostedes sí que saben facer ben as enmendas, Si, señor, pois temos ya que votar a favor. Así que, anunciando o voto favorable, pois nada, me quedo para a réplica, que teño algún datiño máis tamén que darlle. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. En primer lugar, pois anunciar evidentemente o voto favorable do Partido Popular a esta moción, unha moción que entendemos que nace dunha petición que é lexítima dos clubs de atletismo e que ven pois a responder, como dicía o señor Fariña, pois unha débeda histórica con esta disciplina deportiva, non? Con esta e que por débedas históricas no deporte desta cidade poderíamos estar facendo pleno tras pleno e non acabaríamos case nunca, non? Entendo, señor Fariña, que aceptarán vostedes tamén a nosa emenda, polo tanto vou adiantar o agradecemento, se despois teño que enmendarme, pois xa me enmendarei. Pero agradezo a predisposición, porque así me o trasladou en privado, para aceptar esta emenda. Unha emenda que presentamos co obxectivo pois de contar nunha situación que creemos que é deficitaria nos clubs deportivos desta cidade. Está moi ben falar do triatlón, está moi ben falar do 4 picos, pero creemos que o importante, o nuclear, cando falamos de deporte, falar do deporte base e do deporte desta cidade, dos clubs e dos deportistas desta cidade que están sendo sistemáticamente maltratados. Eu teño que dicir con toda sinceridade, señora Gulías. Tamén lle teño que dicir que vostede cambiou bastante o talante que viñamos acostumados nos últimos anos, pero está moi ben facer probas deportivas internacionais, grandes eventos deportivos nos que eu disfruto moitísimo, que sabe que son un gran apaixonado do deporte, pero se despois non coidamos os nosos da casa, pois pouco vai quedar de poso na nosa cidade. Presentamos esta emenda por este motivo e tamén por coherencia política, non? Levamos defendendo a necesidade de contar con instalacións deportivas que sexan multidisciplinares todos estes anos, como mínimo onde que eu son concelleiro de deportes, o defendimos co pabillón de Monteporreiro, que primeiramente iba a ser un pabillón únicamente, como así anunciaron vostedes, para tenis de mesa, e despois parece que se abren a negociar, grazas á emenda do partido, á solicitude do Partido Popular, que ese pabillón sexa compatible con máis disciplinas deportivas, e os vamos a seguir defendendo con todas e cada unha das instalacións deportivas que se poidan abrirse, que vostedes abren algunha antes de que se vayan, non creo, porque eu imagino que se irán xa en maio de 2027, e o vamos a seguir defendendo mentre a situación siga sendo a que é. O escenario ideal sería que cada disciplina deportiva, cada club deportivo, puidese contar coa súa instalación, pero lamentablemente, na situación na que está Pontevedra, onde os clubs deportivos pois adestran nunhas condicións bastante deficitarias, pois non é posible, non? E despois tamén por compromiso político. Vai facer a Xunta de Galicia no Centro de Alto Rendemento que se vai a instalar en Xeve, en Cernadiñas, que vai a instalar aí un módulo cuberto de atletismo, evidentemente orientado ao alto rendemento, e que ademais dando o Partido Popular de Pontevedra xa o levamos no programa electoral do ano 23, defendimos que se podían utilizar ou ocupar ou con máis contido diferentes instalacións públicas ou non, que nestes momentos considerábamos que estaban sendo infrautilizadas ou que se poderían utilizar e compatibilizar con outras actividades. Pois, por exemplo, o recinto feiral é un bo exemplo disto. A señora Gulías falaba do calendario de ocupación deste próximo semestre, e non estamos de acordo en que evidentemente isto haberá que facelo compatible co calendario do propio recinto feiral, e entendemos tamén que isto non é unha medida, non é unha emenda que se poida aplicar da noite a mañán, porque imaginamos que isto ten un esforzo tanto nos recursos públicos do Concello de Pontevedra, nos recursos de persoal, e que tamén ten que facerlo compatible co calendario de actividades do recinto feiral, que non se fai da noite a mañán e que, polo tanto, habrá que respetar o que xa está programado, o que xa está palabrado nese recinto feiral, non? Tamén hai outras instalacións, non? Por exemplo, a Praza de Touros, que vostedes só utilizan e só abren cun convenio cos propietarios da praza para a Feira Franca, se podería utilizar para outras actividades de lecer, culturais ou de outro tipo, ampliando ese convenio de colaboración cos propietarios da propia Praza de Touros, non? En definitiva, entendemos que esta é unha moción positiva, é unha moción que nace ademais da petición dos clubs da cidade, que nos imos a votar a favor, e que agradecemos tamén o voto favorable, señora Gulías, do Bloque Nacionalista Galego, señor Fariña, do Partido Socialista. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Señor Fariña Casanova, ten a palabra.
Grazas, alcalde. Por partes. Primeiro, señor Juncal, si imos aceptar, como lle dixen en privado, a súa enmenda, pero sobre todo por un termo que utiliza na propia enmenda que é estudar. Eu, como docente, que a xente estude, encanta. Pareceme pouco valente, porque podría pedir que se ubicaran cousas, non que se estuden a ubicación, pero, bueno, váleme, así entra máis fácil. Señora Gulías, só por puntualizar, no primeiro punto da proposición, o que pedimos é que se estableza unha mesa de traballo técnica e política. E sabe vostede por qué? Precisamente para que non pase o que acaba de pasar aquí, que vostede fai unha proposta da cal eu me alegro, sinceramente, alegro-me, de que teña unha proposta para facer un módulo cuberto na Xunqueira 1, mentres que o Partido Popular e a Xunta de Galicia di que vai facer outro en Cernadiñas. Creo que dende o ente público o que debemos facer é xestionar ben os impostos e para eso o mellor é, se os dous temos a idea, as dúas institucións teñen a idea de facer un novo módulo, poñámonos de acordo, decidamos onde vamos facer e como vamos a facer. Eso é o que se pide, non se pide que se faga nun sitio ou noutro, que se estudie, neste caso, porque non podemos decir queremos facelo aquí. Con respecto a toda a ocupación do recinto feiral, xa o dixo o señor Juncal, estando evidentemente de acordo con que se poida, con que hai que manter o que xa temos, que son as feiras, debería vostede interesarse, na miña opinión, por como funciona o IFEBI en Vigo. O módulo que está no IFEBI é un módulo que podríamos decir é fixo para o atletismo, pero cando hai calquera tipo de evento pode cubrirse perfectamente con unhas planchas que fai posible calquera feria, calquera evento que se teña que facer en riba. Entón, eso podría ser unha posible solución. A utilización de outros espazos, como decía o señor Juncal, da Plaza de Touros, pois tampouco estaría de máis. Eso sí, agradezo o botón das dúas forzas políticas e creo que isto vai facer posible que no futuro se chegue a entendemento entre todas as institucións para poder conseguir que os atletas de Pontevedra sigan obtendo éxitos como ata agora foi. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Señora Gulías, ten a palabra. Pois, por partes igualmente. Fíxese que me parece unha gran idea, de novo, que nos insten a poñernos en contacto coa Xunta de Galiza para interesarnos polo proxecto do CAR. Que pena que xa o fixéramos. De feito, fixémolo o 14 de marzo de 2025 e escribimos unha carta amable emisiva ao señor conselleiro que estaba anunciando a bombo e prato ese proxecto do CAR, non? E dicíamos, home, parece que ten lógica se estamos traballando todas as administracións en equipamentos deportivos, poñernos de acordo para optimizar e demais cuestións. Bueno, pois esa cuestión de traer ou facer infraestructuras deportivas. E fíxese que curiosamente contestounos o conselleiro. Fíxese, non? E o que nos fixo amablemente é dicir que a Secretaría Xeral para o Deporte, co anterior secretario xeral, non sei se este ten a mesma intención, está xa a traballar co desenvolvemento do PIA, outro PIA, para o Centro de Alto Rendemento e que cando se avance en dito proxecto procederase a trasladar información que sexa pertinente. E isto quere dicir dúas cousas. O primeiro, que moita intención de colaborar non hai ou que a proposta do CAR cheira un pouco a bluff electoral. Pero bueno, nos seguimos confiando e, por suposto, nos parece que sería necesario que o secretario xeral para o deporte, antes de reunirse co señor Juncal e co señor Domínguez en calidade de acto do Partido Popular, se reunira, xa non digo coa concejalucha de deportes, pero coa alcalde, para comentarlle como van avanzando. E mire, tamén sei que o martes, ou sexa mañá, o Grupo Socialista vai a levar esta moción
ao Parlamento galego. E eu confío que poidamos ter máis información do CAR a este respecto, se é que van a construir este módulo para nos aforrar ese investimento e destinalo a outros equipamentos e que non lle salga como un pasarón, que aquí votan que sí e no Parlamento non, incluso con rima, o podemos acuñar agora el momento pasarón. Pero bueno, eu sigo confiando. E, señor Juncal, os eventos están moi ben, pero non hai que desatender o deporte de base, que de acordo estou. E vostede, cando lle pregunta, por exemplo, o Cisne e o Teucro que opinan de organizar un campeonato internacional de balonmán, que lle di que bo ou que malo? Ou cando lle pregunta ao Galaico que hai de organizar un campeonato galego de alevín, que foi este fin de semana, que lle din que está ben ou que está mal? E cando o Galaico Pontevedra de Artística lles propoñemos facer unha Copa Mundial de Natación, dille que está mal. Pero, bueno, como vostedes van a, como eso, duplicar as axudas deportivas, non? Que é un proxecto xenial, van a duplicar esas, as de entidades sociais, cada vez que se reúnen con alguén, duplican todo, como el milagro de los peces e los vinos. E como xa fixeron, e los panes, e los vinos, tamén se pode dar. No, e xa, o viño, bueno, son astemia. Pero, e como xa demostrou o señor Domínguez, que xa duplicou as axudas aos clubes deportivos, hai cale que non os duplicou. Magua que cando teñen capacidade de xestión se lle acaba el falar e de xestionar pouco. Señora Gulías, señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Señora Gulías, teño que recoñecer que, ademais de que cambiou o talante na Consellería de Deportes, é vostede ben hábil para a oratoria. Pero non me faga trampas ao solitario. Non me faga trampas ao solitario porque cando nos falamos de grandes eventos deportivos e eventos internacionais non estamos a falar de eventos deportivos que se fan a través dos clubs desta cidade que non estamos absolutamente de acordo en que se fan e a favor de que se fan. Estamos falando de outras cousas. Estamos falando de que mentres aquí neste Concello estaban 4 anos sen pagar as subvencións deportivas, se estaban anunciando a bombo e platillo inversións millonarias para traer o triatlón de Pontevedra. Pregúntelle aos clubs desta cidade que opinan desa situación concreta. E, señor Fariña, por facer algún matiz ao respecto do que dixo vostede da falta de valentía da miña emenda. Mire, non é falta de valentía. Eu, valente, non sei se son ou non son, cada día son un pouquiño máis tranquilo, intento debe ser de toma de idade, pero do que se trata esta emenda, se pedimos que se estude, é por un tema de responsabilidade política e por un tema de xestión de expectativas. Porque para min sería moi sinxelo exixirlle ao goberno local que instale mañán mesmo o que sexa, un estadio de 50.000 persoas para que xogue o Pontevedra ou que xogue quen queira ali, pero non sería realista. Entón, a xestión de expectativas tamén é importante no tema da política. E co tema de xestión de expectativas tamén vou ao segundo dos matices que lle quería facer. O tema do CAR de Cernadiñas, do Centro de Alto Rendemento, é un centro de alto rendemento. Isto é moi importante que todo o mundo entenda e que todo o mundo o escoite tal e como é. Agora mesmo, neste momento, o CGTD está asumindo competencias que non lle corresponden. Está dando cobixo a clubs deportivos que nesta cidade non teñen instalacións de titularidade municipal para poder adestrar. Pero ese non é o uso que ten que ter nin o CGTD, nin, por suposto, o próximo Centro de Alto Rendemento de Cernadiñas. Isto é algo que sabe, entende e asume calquera persoa que este dentro do mundo do deporte e que entenda a diferencia entre unha instalación municipal para o uso dos clubs deportivos da cidade e deportistas desta cidade e un centro de alto rendimento. É moi distinto. Eu quero ser moi claro aquí, porque para mí sería moi sinxelo dicir que todo o mundo ten que facer, pero non é o meu estilo, non creo que sexa serio e non creo que sexa razoable. E hai que ter na política e ser moi riguroso coa xestión de expectativas. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Señor Fariña Casanova, ten a palabra para rematar o debate. Grazas, alcalde. Só por pechar, de responsabilidade política de xestión de expectativas falamos no seguinte punto. Se lle parece, porque aí vamos a falar bastante da súa responsabilidade e da súa xestión de expectativas. En canto a diferencia entre o CAR e as instalacións municipais, teño bastante claro. O que non teño claro é se aos clubes de Pontevedra lle interesa esa situación. Porque teño moi claro que agora, actualmente, di vostede, a situación no CGTD o CGTD dalle solución que o Concello non lle dá. Eso é o que entendín eu que pretendía decir.
Cando quere. Cando a CQT lle interesa, porta, non hai adestramento, sen tempo. Esa é a xestión da Xunta, que dun día para outro é capaz de avisar os rapaces de non vayan a adestrar. Entón, pois igual eu non estou de acordo con esa xestión. Vostede sí. Vostede quere que a xestión do deporte en Pontevedra sexa favorecer os deportistas de alto rendemento penalizando os de base? Foi o que acaba de decir vostede. Vostede verá. Eu creo que íamos cun tono bastante positivo. De feito, vais a ir por unanimidade. Non sei, pena que os tropeara. Sinto moito, agradezo o voto favorable de todos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Sométese o punto a votación. Votos. A emenda está incorporada tamén. A emenda está incorporada, tranquilo, señor alcalde. Ou señor alcalde. Non ten incorporada a emenda, votos en contra da proposta, ningún abstencións, ningunha votos a favor, apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 7, ratificación da súa inclusión por urxencia, porque non estaba dictaminado no momento de convocar o pleno, non hai ningún problema, portavoces, e proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a reforma da Escola de Piragüismo de Pontevedra. Señor, pode ser o ditame que existe, non? Sí, existe. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame. Foi dictaminado na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 18 de xuño, favorablemente, coas abstencións dos 10 membros do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas de novo. Pois hoxe traemos aquí a este pleno unha moción que, como a anterior, nace da demanda xusta e lexítima dun dos clubs máis importantes e máis enlleiros da nosa cidade, que é a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra. Un club do que saíron recentemente deportistas como Jaime Duro, como Antía Jácome, como Carolina García, como Pablo Crespo, como Claudia Couto, que gracias ao seu esforzo e tamén ao traballo do seu club levaron o nome de Pontevedra ás máis altas cotas deportivas, a campeonatos do mundo, campeonatos de Europa e tamén aos Xogos Olímpicos. Pero non me quero centrar nestes nomes propios, senón que me quero centrar nos que para nós son o eixo prioritario das nosas políticas deportivas, que non son outros que os centos de rapaces e rapazas que diariamente adestran nas instalacións do Peirao das Corvaceiras. Unha labor formativa na que a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra foi e segue ser un referente histórico da nosa cidade e que realizan cunha dignidade, cun agarimo que está fora de toda dúbida e que está, ademais, moi por riba das condicións lamentables nas que se atopan as instalacións do Peirao das Corvaceiras. Unhas instalacións que se atopan, como digo, nun estado indigno, unha instalación que non cumpren os mínimos requisitos, xa non digo estéticos, sin nin siquiera os requisitos mínimos de seguridade, se me apuran, de salubridade, nun estado que fai languidecer a propia viabilidade do club, que fai esforzos titánicos anos tras anos por subsistir e que, o peor de todo, poñe incluso en risco a integridade física dos nosos deportistas. E agora que? Pois agora toca facer unha reflexión. Eu non pretendo aquí nesta moción buscar culpables, sino buscar solucións, porque creo que a situación na que viven hoxe a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra non está para que nos esteamos a discutir sobre quen ten ou non ten a culpa ou sobre quen ten ou non ten as competencias. Eu celebro que o propio Concello de Pontevedra firmase en decembro do ano 25 un convenio de colaboración polo que se comprometeu con Portos de Galicia a reforma desa instalación. Un convenio que, como digo, se firmou en decembro, pero do que desgraciadamente non saben nada todavía, nin nós, nin tampouco no propio club, dos plazos de execución das obras de arranxo da instalación. En definitiva, estamos seguros de que vamos a estar todos de acordo nesta cuestión e o que pretendemos con esta proposición é, primeiro, instar o Concello de Pontevedra que, de xeito urxente, inicie os trámites para iniciar as obras de arranxo desta instalación e que, mentres esas obras non poidan finalizar, pois que se instale unha instalación de carácter provisional para poder facer viable a actividade deportiva do propio club. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señor Juncal. Señor Fariña Casanova.
Grazas de novo, alcalde. Bo día de novo a todas e a todas. Xa anuncio, señor Juncal, que sí que imos estar de acordo. Vou explicar en breves por qué. Pero o primeiro que teño que facer é darlle a benvida. Porque sabe vostede que este problema non é novo. Logo, se quere, xa me dixo que non, pero se quixera, poderíamos falar de responsables, ou máis ben de irresponsables, porque esta instalación, ata hoxe, ata decembro, era de Portos de Galicia. Portos de Galicia, Xunta de Galicia. Xunta de Galicia, BP. Digo eu, non sei. Pero, para poder entenderlo, vamos facer primeiro un pequeno relatorio de feitos. 9 de febreiro de 2022. 2022, Concello de Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra asinan o protocolo de colaboración para a reforma integral e modernización da nave de deportes náuticos de Corvaceiras. Con este acordo dáse luz verde para que Portos de Galicia lle poida renovar a escola a concesión para a xestión das instalacións, situadas en dominio público portuario. Desta maneira, o Concello aportaría unha memoria valorada cun programa de necesidades, elaborada xa polo Servicio de Deportes, e unha valoración económica realizada polo Servicio de Arquitectura do Concello destinando unha chega de 375.000 euros para facer un proxecto para reformar esas instalacións. Unha vez se tivera ese protocolo, a Xunta faría unha cesión por uns 35 ou 37 anos e o Concello contrataría a redacción do proxecto e a partir de aí consignaría esa subvención correspondente. Pois ben, nada disso chegou a ser realidade. Por que? Sigamos facendo memoria. Outubro de 2025. La Voz de Galicia publica unha factoría de palistas olímpicos de Pontevedra en la UCI. Momento no que eu mesmo me reúno co clube e me intereso pola resolución do problema. Entendo que como vostede. Chegando a acordos discretos, tanto co clube como co goberno local. Cousa da que poden dar fe tanto o presidente do clube como a concelleira de deportes. Logo, lle explico ata que punto chegamos a acordos. Vostedes non. Vostedes traen esta proposta hoxe. Outubro de 2025. Alfredo Bea, presidente da Federación Galega de Piragüismo, que coido que algo desto saberá, di: a situación da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra é a punta do iceberg. O caso da Escola Cidade de Pontevedra simplifica a falta de recoñecemento legal e administrativo do deporte federado nos portos galegos. Queixa que a propia Federación Galega de Piragüismo traslada a valedora do pobo. Explica, xa que cando a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra solicitou unha autorización para establecer unha instalación fixa de carácter público e federado que incluiría un espazo de almacenamento, zona de formación e acceso ao río dentro dun espazo que xa se estaba utilizando para eso, Portos de Galicia respostou e exixiu ao clube e ao Concello de Pontevedra un proxecto técnico completo, obrigas e inspeccións propias de concesións industriais e un aval bancario de 12.000 euros e tasas anuais superiores a 20.000 euros. Interesante. Interesantes cantidades para unha escola pública, sen ánimo de lucro, que fai unha gran labor, como vostede decía antes. Difícil labor faría se vai a bancarrota. Ese é o problema. Que Portos de Galicia, coa súa mala xestión, leva ao clube e á escola a un problema económico. E así, cando en decembro de 2025 decídese tomar unha solución dentro do Concello de Pontevedra, de acordo con Portos de Galicia e o clube, da qual fomos coñecedores en todo momento gracias á concelleira delegada, cousa que agradezo persoalmente. Dando lugar a firma dese convenio do que vostede fala, no que o Concello asumiría a concesión das instalacións unha vez se lle revocase a concesión á Escola de Piragüismo de Pontevedra, que era quen tiña que solicitar o seu cese. A partir de aí, Portos de Galicia asumiría os custos derivados da dotación da rede de saneamento do edificio e unha vez que as instalacións estiveran concesionadas, o Concello as arranxaría e, por último, as cedería ao clube. Entón, posto en contexto toda a situación do acontecido, só me queda dicirlle unha cousa: ver para creer. Que é como titulan vostedes, o seu servicio de prensa, a súa visita ás instalacións da nave 4 anos despois de que dé lugar ao inicio do problema. 4 anos despois. Pero obviando o oportunismo político, cousa da que vostedes,
acostuman a facer gala. Imos á proposta de acordo en concreto. Punto 1. Instar o Goberno local a iniciar os trámites para que se inicien os traballos para a reforma integral das instalacións da Escola de Piragüismo. Temos que estar de acordo. Isto xa se fixo no ano 2002. De nunha concellería que, por certo, da que éramos responsables naquel entonces. Punto 2. Instar ao Goberno local que, mentres que conclúen as obras de reforma, ubicar no Peirao instalacións provisionais. Pois mire, señor Juncal, neses orzamentos nos que vostedes votan en contra habitualmente, unha das partidas que se negociou co Bloque Nacionalista Galego tiña o seguinte título: Convenio co Club Piragüismo Pontevedra para dotalo dunhas instalacións provisionais mentres dure a obra de construción das novas instalacións. Curioso. Votan en contra e agora o piden. Curiosa forma de traballar. Así que, señor Juncal, por suposto que lle imos votar a favor e doulle as grazas, unha vez máis, por permitirnos demostrar que hai dúas formas de facer oposición, sendo útiles aos pontevedreses e as pontevedresas ou sendo oportunista. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Fariña. Señora Gulías Torreiro ten a palabra. Pois sinto que me vou a repetir un pouco, pero benvido, señor Juncal, que se deu conta que había algunha deficiencia na nave de piragüismo. Deuse conta agora, fai 15 días que a visitou, non o vía antes. E eu por intentar aclarar un pouquiño o asunto. Mire, vostede sabe que durante décadas de quen era a xestión e a responsabilidade do Estado e do mantemento da nave? Sabe de quen era a responsabilidade? Se quere dicímolo as dúas a vez para que non se sinta violento, pero que a responsabilidade era da Xunta de Galicia, de Portos de Galiza, que si investiu e si quere logo lle dou os datos noutras naves de piragüismo. Logo lle dou cantidades en Outes, en Betanzos. Sabe canto investiu durante décadas na nave de piragüismo de Pontevedra? Igual o sabe, porque a responsabilidade agás 3 anos que lle pasou a concesión da titularidade ao clube era de Portos de Galiza. Nunca foi titularidade municipal. E eu quero facer un pouquiño de historia recente. Mire, ano 2023 na que se asume por parte do BNG a xestión de impulsar ese proxecto para a nave de deportes náuticos, que, por certo, para máis dun deporte, porque o sapo tamén adestra aí, Digo porque, cando é para un deporte solo, dependendo do deporte, lles gusta ou non. En fin, vale. E precisamente, cando chegamos a ese punto, nos atopamos nunha situación moi complexa. Eu non vou a desvelar aquí cuestións que afectan solamente o clube. Pero vostede sabe, como a min, que o clube se atopaba nunha situación de débedas e de un proceso administrativo moi complexo. Así que, dende o Concello, o primeiro que decidimos é botar man do clube como puidemos. E vostede, que estuvo co expresidente Pablo Torres Rueda, seguro que lle explicou en que consistiu esa axuda. E se non, se ten oportunidade de vir a algunha comisión, lle explico eu. Pero tanto Óscar Ponte como a responsable da xestora Adriana saben perfectamente en que consistiu esa axuda. E a segunda cuestión que manexamos foi intentar negociar a 3 bandas, Portos de Galiza, Clube e Concello. E fíxense se hai descoñecemento, señor Juncal, pola súa parte, que non hai asinado ningún convenio. Non o hai. Hai a intención de asinalo. Sabe onde está o borrador do convenio, señor Juncal? Ten a máis remota idea de onde está o borrador dese convenio? Na asesoría xurídica de Portos de Galiza. Por tanto, ata que poidamos ter ese convenio, non hai forma de que o Concello poida botar man da situación. Nesa reunión, o primeiro que decidimos foi intentar botar o club ou alonxar o club desa xestión, porque imagine o que sería para o club xestionar un proxecto de daquela 375.000 euros, hoxe coa actualización de prezos, cerca do 1.000.000 de euros.
Vale? Entón, eso por intentar clarificar e, se quere, despois seguimos falando do concreto, de cando nos enteramos da caducidade, de cando nos reunimos co clube, cando se nos avisa e outras cuestións que, se quere, podemos dar. Pero, mire, dicía o señor Fariña, esta cuestión ten bastantes aristas e si teño que recoñecer que o concelleiro do PSOE reuniuse comigo varias veces para ver como podíamos solventar. E eu iba a facer o mesmo exactamente que fixo o señor Fariña, leerlle a súa proposta de acordo. A súa proposta de acordo. E dicirlle que estamos totalmente de acordo en votala a favor. É moi difícil non votar isto a favor, é obvio. Pero que tan obvio que, e teño que correxir o señor Fariña, non é un convenio para os módulos de piragüismo. É asumilos directamente ao Concello porque era a solución máis fácil. E é a partida 05.3420.20.500. Esa é a partida que figuraba nos orzamentos. E vostede, señor Juncal, ou ben non coñecía o documento dos orzamentos, que non creo, vamos, porque confío en que vostede estuda a documentación, ou ben, señor Juncal, vostede nos está pedindo algo agora o que votou en contra fai meses. É delirante. Delirante, delirante, porque podía apremiar a que cumplísemos os compromisos orzamentarios, pero non quixo. E voulle dicir máis. Mire, últimamente eu os vexo moi activos en redes sociais, moi activos. E a xente, con moi boa ou con mala idea, mándamos para que eu disfrute vendo as súas visitas á nave de piragüismo. E nesa última visita, e yo quero dicir, eu me preocupei porque están, non sei se hai parte do grupo do Partido Popular que está contento, pero están seguindo unha estrategia moi similar a Vox. Eso de contar medias verdades ou mentiras completas. E outro día, noutro pleno, o señor Domínguez retaba a Tito en Twitter en poñer, eu lle digo que revise ese vídeo. Vostede mencionaba 3 cuestións. A primeira, que investíamos 6 millóns de euros para un pabillón destinado a un solo deporte. Iso é sinxelamente mentira. E o sabe vostede. E o sabe vostede, e o acaba de recoñecer aquí. Pero no vídeo insiste nesa mentira. Vostede sabe que hai unha comisión de seguimento das obras dese pabillón na que están 3 clubes deportivos. Pero siguen repetindo a mesma mentira. Pero que máis? Falaba de grandes eventos na anterior. Vostede, nese vídeo, di que o Concello prefire destinar 7 millóns de euros en 2 triatlóns. Eso é mentira. Minten. É que non é que o maquillen, é que minten. Fíxese, a aportación no pasado, a aportación municipal, no pasado multiespore de 1.390.908,76. De onde sacan os 7 millóns? Minten, pero é máis. Non se conformen con mentir. Mira, sexan vostedes ou coherentes ou valentes, porque as dúas cousas é imposible. E na próxima inauguración das series mundiais, se o presidente da Diputación deixa o señor Domínguez ir á inauguración, é falar, vale, porque en época de eleccións hai que salir en todos lados. Que o diga, que non se deben investir recursos aí, que el prefire destinalos a outra cousa. Sexan vostedes valentes ou coherentes, escollan, porque non son ningunha das dúas cousas. E por último, e isto sí que, como fala vostede, a xestión das expectativas en política. Mire, estou completamente de acordo con eso que comenta, pero que a última frase a min é que me parece delirante, porque o señor Domínguez dicía que lle exigía a Lores que arranxase a situación da nave porque era inhumano adestrar nesas condicións. Inhumano. Durante os anteriores 20 anos era humano. Mentras Portos de Galiza e a Xunta de Galiza deixou a nave de piragüismo que estivera nesa situación, estaba ben. Agora que vamos a asumir nosa titularidade, nos exixen urxencia, celeridade e o señor Lores que resolva un problema nun equipamento deportivo que non é da súa titularidade. Teñen un raseiro complicado. Así que, señor Juncal, imos a votarlle que sí, pero sí que lle digo, os temas, cando se traen, e que cando se traen con esa solemnidade, e cando pasan a ser e a convertirse en un bulo permanente,
Deberían vostedes. E se non, dígame que non dixo que este Concello en 2 triatlóns gastaba máis de 7 millóns. Dixo o seu jefe. Chámelle a atención. Bueno, pois entonces o señor Juncal di a verdade, o señor Domínguez tende a maquillala ou directamente a mentir. Me parece unha reflexión moi acaída. Fáleno vostedes no grupo. Moitas grazas, señora Gulía. Señor Juncal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Eu que pensaba que iba a ser isto unha proposición máis tranquiliña, pois vexo que non lles gustan algunhas cousas, nin aos señores do BNG, nin, por suposto, aos correligionarios do Partido Socialista que rapidamente salen a defender ao BNG. Non vai a ser que na primeira parte do pleno lle dixedes así a señora Blanco algunha lavazadiña e non vai a ser que se enfaden moito, Señor Fariña, mire, señor Fariña, vostede ten un papelón aquí cada vez que fala de deporte neste pleno que é digno de estudo. Vostede ten un pouco de amnesia selectiva e dixo unha frase concreta que foi fai 4 anos comezou este problema en Pontevedra, non? Mais ou menos 4 anos. Quen era o concelleiro de Deportes de Pontevedra fai 4 anos? O señor Fernández do Partido Socialista Obrero Español, que, por certo, non foi quen de reunirse, e mira que yo pediron dende o club, ningunha só a vez con eles. Non foi quen de reunirse con eles. Pois entón aquí temos informacións distintas. Ese ofixo, dende logo, ese ofixo, perfecto, ese ofixo, señor Fariña, dende logo, ofixo para absolutamente nada. Falan vostedes de acordos discretos, dixo, acordos discretos. E Partido Socialista de Pontevedra son dous términos absolutamente incompatibles. En canto á xestión de Portos de Galicia, eu vou non dicirlo claramente porque eu estou aquí para defender os intereses dos pontevedreses e das pontevedresas. Eu censuro absolutamente a inacción de Portos de Galicia que fixo que a instalación da nave dos deportes náuticos, como ben matizou a señora Gulías, chegase á situación que chegou. Pero o certo é verdade é que vostedes están a tramitar, que así o pon, anunciaron a tramitación, que é o que pon exactamente na proposta, non sei se despois, cando antes intervín, dixen unha cousa que non era suficientemente concreta, pero anunciaron a tramitación dese convenio vostedes, non? E vostedes se comprometeron, imagino, con esa tramitación dese convenio a arranxar ese problema. Pois entón, que problema hai? Por que se poñen vostedes tan nerviosos? Eu o que dixen foi instar ao goberno local a iniciar os trámites para que de forma urxente, todo urxente, que evidentemente a legalidade vixente e o dereito administrativo o permita, se inicien os traballos para a reforma integral das instalacións da Escola de Piragüismo. E non o puxen, pero engado. Unha reforma integral a que o Concello de Pontevedra se comprometeu a realizar e que eu celebro a responsabilidade de terse comprometidos para esa reforma integral. Polo tanto, estamos absolutamente de acordo nese sentido, non? Pero o que pasa, señora Gulías, é que, e así non lo transmiten dende o club, é que vostedes dende decembro o único que lle deron ao club de piragüismo, á Escola de Piragüismo de Pontevedra foron largas. Por que non poñen prazos negro sobre branco? E despois estamos sempre coa trampa dos orzamentos. Miren, o dixen eu e moitos compañeros deste grupo municipal por activa e por pasiva. Non imos a pasar no Partido Popular por ter que tragarnos modificacións de crédito de algo que non estamos de acordo ou con un totum revolutum cada vez que traen aquí tema de orzamentos do Concello de Pontevedra para que despois fagan vostedes o que fan aquí, que é argumentar que o Partido Popular de Pontevedra está en contra de Pontevedra porque vota en contra das modificacións de crédito. Non, miren, o que votamos en contra é da súa forma de facer política, que é traer aquí todo nun conglomerado que o Partido Socialista lle tragará, porque o Partido Socialista leva tragándolle todo 25 anos. Pero o Partido Popular non conten con el para iso. Non conten co Partido Popular para seguir tragando con modificacións de crédito nas que non creemos. Queren traer as medidas concretas? Tráiganas. Eu me comprometo aquí a votar as medidas concretas que vostedes e que nós estamos traendo aquí en proposicións ao pleno. Eu votamos unha a unha a favor e en contra, as que estamos a favor e as que estamos en contra. E despois, negro sobre blanco, vamos aos cidadáns e xo dicimos. Pero non fagan trampas aos solitarios, que eu sei, señora Gulías, que vostede é moi hábil na oratoria, sei-no perfectamente. Mas nada, moitas gracias. Moitas grazas. Señor Fariña, ten a palabra. Bueno, acaba de acusarnos a nós de tragar con calquera cousa. O que non tragamos son con mentiras. Aí o ten. Acabo de leerlle, fai un rato. Leíalle, el Concello textualmente, el Concello desbloquea la rehabilitación de la nave de deportes acuáticos das Corvaceiras. ¿Quién está?
Non se reuniu nunca. Vale. Nunca quiso poñer solución. Por certo, solución de algo que se xestionaba e xestiona aínda agora Portos de Galicia. Vostedes. Por certo, falaba a señora Gulías das redes sociais do Partido Popular. Voume automendar. Non son vostedes oportunistas, son vostedes optimistas. Por que son optimistas? Porque xa fai unha hora, non foi agora. Fai unha hora, pois, véxeme buscar, porque teño aquí. Xa lle din. O Partido Popular de Pontevedra fai unha hora di 2 mocións fundamentais que se aproban pero que quedarán en saco roto ata que gobernemos. Pero se xa gobernan, en Portos de Galicia xa gobernan. Aquí non van a gobernar nunca. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora Gulías, ten a palabra. Mire, señor Juncal, non é cuestión de piropearnos coas capacidades que temos cada un dos concelleiros, concelleiras que estamos aquí na oratoria. Pero, falando de trampas ao solitario, se vostede censura a actitude de Portos de Galiza con respecto ao mantemento da nave, como é posible que na súa moción e na súa proposta de acordo non menciona a Portos de Galiza para que fagan nada? Como é posible? Porque o único é dar traslado ao presente acordo a Portos de Galiza. Home, xa. Sí, claro. E que? Pero digo, se compartimos a responsabilidade e vostede censura, como é posible que non apareza, que non urxa tamén? E mire, vostede entendeume perfectamente e sabe que se equivocou porque non ten información. Ou a información que lle están pasando non é de todo acertada. E debería vostede falar con máis persoas que estén implicadas na xestión do clube. Porque xa lle digo que eu non vou a tocar a situación do clube Cidade de Pontevedra. Pero estou dicindo que a cuestión ten máis aristas. Máis aristas. E siguen nas súas 13. Entón, é curioso cando din que lle estivemos dando largas. Despois da reunión que se produce no 25, o clube e o expresidente Pablo Torres Rueda se pon en contacto con nós en abril, vale? E dende aquela se lle insta a poñerse en contacto co director de Deportes de Pontevedra. E a última reunión que, por certo, forzou o Concello foi fai unha semana. Entón, creo, sinceramente, que non ten demasiada información sobre o tema e que lle parecía un golazo de mandarlle a Lores que faga, que aconteza, urxir a Lores, exixirlle ao alcalde que non ten competencia para tocar na nave de piragüismo, non pode, ata que Portos de Galiza envíe o convenio, non pode facer nada, absolutamente nada, e urxirlle a solución. Sabe quen si pode tamén facer? Adivine que compañeiro seu ten responsabilidades de xestión. Adivine quen vai dicindo por aí que inviste máis de 30 millóns. Home, pois desos 30, un para poñer en riba da mesa na nave de piragüismo, pois tampouco era tanto, que son 30, carai. Son 30. Por favor, vostede pensou que era pacífico, pero cando se instalan, insisto, nas medias verdades ou nas mentiras completas, é moi difícil que as demais nos tranquilicemos. Mais nada, moitas grazas. Grazas, señora Gulías. Señor Juncal, para rematar o debate. E moitas grazas, señor alcalde. Señora Gulías, eu non insto a Portos de Galicia absolutamente nada, porque entendo que se vostedes xa fixeron o traballo de reunirse con Portos de Galiza, de confeccionar un convenio no que vostedes, son vostedes os que se comprometeron, non fun eu, foron vostedes. Señora Gulías, se vostedes estaban nesa reunión na Xunta de Galicia, e vostedes se comprometeron ao ranxo da nave de deportes náuticos do Peirao das Corvaceiras. Polo tanto, eu o único que lle estou pedindo ao señor Lores é que cumpla o antes posible, e iso inclúe, evidentemente, intentar axilizar en Portos de Galicia que saquen do caixón, como vostede di, ese convenio, pero que cumpla o antes posible, o máis urxente posible,
ese convenio ao que vostedes se comprometeron, que non me comprometín eu, que non se comprometeu o Partido Popular de Pontevedra, que se comprometeu a Concelleira de Deportes e o Concello de Pontevedra con Portos de Galicia. Entón, nós o que estamos a pedir é que, por favor, se cumpla ese convenio o antes posible. E, evidentemente, o antes posible é cumprindo os prazos legais e o que, como dicía antes, o dereito administrativo permita. Evidentemente, o señor Lores nin vostede van saltar por encima dun convenio antes de firmalo. Se aí estamos de acordo. Se que non entendo tanto nerviosismo, señora Cuías, digo yo, de verdade. E, señor Fariñas, solo por facerlle un último matiz. A min abráiame, de verdade, o talante, a casi prepotencia política, enténdame ben, que ten no grupo do Partido Socialista en Pontevedra. Porque se vostedes son tan vós, como será o señor Domín que saca o doble de votos de vos que vostedes? Ou ao revés, voulle facer ao revés. Como din vostedes, se o señor Domínguez é tan malo, con 11 concelleiros e 16.000 votos, que non serán vostedes. Mais nada, moitas gracias. Vamos a someter este asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 24. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao último punto, creo. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á incorporación ao CIP Álvarez Limeses da vivenda anexa. Eu creo que está incorrecto isto, ¿no? Pero bueno. Señor secretario, ten a palabra. Ten a palabra. Agora sí. Bueno, dictaminado na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 4 de xuño, favorablemente cos votos a favor dos membros do PSDG-PSOE e as abstencións dos restantes. Presentouse unha emenda ao venres que deberá ser debatida se non se admite por o autor da iniciativa e votada, vamos. Ahora, iba a decir con Rivera no, pero Puentes Rivera, en todo caso mellor. Bueno, pois bo día de novo a todos e a todas e especialmente aos pais, nais e aos nenos e nenas que nos acompañan hoxe neste pleno, que teñen mérito aguantar hasta estas horas tan tranquilos como estiveron e tan atentos como estiveron ao debate. Esta proposición que trae o Partido Socialista pois ven a facerse eco unha vez máis dunha demanda moi concreta, moi clara e espero que respaldada polo conxunto da corporación, que ten a comunidade educativa, que ten a dirección do centro, que teñen os pais, as nais e tamén os nenos e nenas como usuarios principais deste centro educativo, que é, primeiro, a preocupación polo estado no que está a antiga vivenda de mestres do colexio, que non está restaurada e non está incorporada ao centro educativo, e, en segundo lugar, proxectar posibles usos para esa vivenda que sería incorporada ao centro educativo. En primeiro lugar, insisto, o máis preocupante, o máis urxente é a situación do inmoble. Son múltiples as queixas que lle teñen trasladado a este Concello e a Xunta de Galicia os pais e nais e a dirección do centro. Froito desas queixas e desa loita, desa denuncia pública da comunidade educativa do Álvarez Limeses, procedeuse no seu momento a retirada da antiga chimenea, que era o elemento arquitectónico que tiña, un maior risco de caer ao patio, no que xogan os nenos e nenas todos os días e que, por tanto, foi retirada. Pero, desde logo, eso é un simple parche para evitar o máis grave, que podería ser un accidente producido pola caída de algún dos elementos desta vivenda. Un parche que, desde logo, nin soluciona, nin total, nin parcialmente, as demandas que sobre ese edificio hai planteadas e hai formuladas. Así, o máis urxente, entendemos, igual que entende a comunidade educativa do centro, é que se elabore canto antes unha avaliación do estado xeral desa vivenda,
que se detecten as posibles deficiencias estruturais que ali hai por falta de mantemento, por acumulación de suciedade e, en definitiva, por unha deixadez por parte das administracións públicas desde hai demasiado tempo. Algo que, desde logo, o primeiro e máis urxente, como digo, é que require unha avaliación técnica completa do estado deste edificio, que, ademais, tal e como nos confirmaban desde o centro, pois a única que se fixo, entre comillas, fíxose desde fora, sin siquiera entrar no interior do edificio e sin comprobar o estado no que realmente está esa estrutura, máis que visualmente desde o exterior. Por tanto, o primeiro que lle podemos pedir á Administración é que os centros educativos sexan contornas seguras, que sexan contornas saudables e que, ademais, esta vivenda, que non é que estea cerca do centro, está literalmente dentro do patio, dentro do terreo de xogos, dentro do espacio do centro educativo, como mínimo cumpla esas características, esos requisitos básicos de seguridade e de salubridade para, a partir de aí, falar de outras cousas. E esas outras cousas é que, unha vez que teñamos avaliada técnicamente o estado da vivenda, que teñamos asegurados os elementos arquitectónicos que poden supoñer algún risco de desplome, que estea en condicións de salubridade para que non presente os problemas que ten a día de hoxe, que empecemos a traballar para ver esta aseguración, esta avaliación como unha oportunidade para responder a necesidades educativas insatisfeitas que o Centro Álvarez Limeses ten neste momento. A veces é complicado por falta de espacio, por falta de terreo, por unha inversión especialmente elevada, pero neste caso estamos a falar dunha construción que xa existe no centro e que simplemente necesitaría ser rehabilitada e ser planificada, non? E atendendo tamén as necesidades da comunidade educativa, podemos falar de 4 posibles beneficios ou de 4 oportunidades que tería o centro con esa ampliación para poder desenvolver nesta antiga vivenda. En primeiro lugar, usos puramente educativos, dos que tamén está necesitado o centro. En segundo lugar, actividades complementarias a eses usos educativos. Tamén servicios para a comunidade educativa ou incluso poder dotar a AMPA dunhas instalacións axeitadas que neste momento non ten. E para isto, como xa temos visto noutros centros do Concello de Pontevedra, pois resulta fundamental unha cousa, que é a colaboración institucional entre a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra, cada quen facéndose cargo das súas competencias para que actúen de forma coordinada e que negocien unha solución integral que permita, como dicía anteriormente, en primeiro lugar, resolver o máis inmediato, que é asegurar esa vivenda e poñela en condicións de salubridade, e, en segundo lugar, que permita tamén atender a necesidades presentes e futuras que o centro educativo ten, sumando eses metros cadrados, incluso podendo erixir unha nova edificación que conecte a vivenda antiga co centro educativo. E por iso o Partido Socialista presenta esta moción na que se lle trasladan unha serie de puntos á Xunta de Galicia e outros ao Concello de Pontevedra. Á Xunta de Galicia pedímoslle 3 cousas basiquísimas, eu creo que o máis básico que se lle pode pedir a unha administración autonómica, que é, en primeiro lugar, que se celebre canto antes unha reunión coa comunidade educativa do Álvarez Limeses, tanto con representantes da AMPA como da dirección do centro, ademais do Concello de Pontevedra, para abordar a situación e establecer unha folla de ruta que permita resolver este problema que hai a día de hoxe. En segundo lugar, que a Xunta se coordine co Concello de Pontevedra para realizar esa inspección técnica integral e urxente do inmoble, avaliando o estado estrutural, as condicións de seguridade e os problemas de salubridade que podan existir. E, en terceiro lugar, pois que se realice un estudio técnico sobre as posibilidades de ampliación do Álvarez Limeses. Por tanto, a Xunta de Galicia, diálogo coa comunidade educativa, coordinación co Concello para avaliar a situación actual e, a partir de coñecer esa situación e as necesidades que teñen os pais nais e a dirección do centro, que se elabore un estudio que avalíe as posibilidades de ampliación desa vivenda. E ao Concello de Pontevedra, 2 cuestións tamén básicas. En primeiro lugar, que facendo uso das súas competencias se leven a cabo as actuacións necesarias para eliminar posibles riscos estruturais que teña o edificio, sanitarios ou ambientais, en definitiva, asegurar a estrutura, sin máis, e, en segundo lugar, que se inicien negociacións coa Xunta de Galicia para poder acometer eso que dicía antes, que é a incorporación do inmoble ao Centro Educativo Álvarez Limeses nun futuro, en coordinación co Goberno Autonómico. Sobre a emenda do Partido Popular non me podo pronunciar porque non a entendo. De verdade, lina varias veces, non sei exactamente que é o que pide, porque aparentemente é unha reformulación únicamente do punto 2b,
pero non sei se se pretende suprimir o 2A, se se pretenden suprimir os que teñen que ver no punto 1 coa Xunta de Galicia, ou que non o sei. Entón, se me explican, logo digo xa se aceptamos ou non aceptamos. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Puentes. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas, casi moi boas tardes xa. Ben, estamos diante dunha moción que pasa por alto algúns elementos, o estado, por exemplo, da rede de centros educativos en toda Galiza, non só en Pontevedra, que é obsoleta e a Xunta está deixando esmorecer ata grados insospeitados e que, podíamos pensar que é culpa do alcalde Lores, pero é un problema que se rexistra en concellos con alcaldes do PP, do Bloque, do PSOE e incluso de algún outro partido político, e o que teñen todos estes centros en común é a deixadez da Xunta de Galiza. Pero tamén aparece aquí algunha imprecisión, porque este edificio, igual que a escola, é de titularidade municipal e o que está é afectado por ten unha afectación por uso educativo que é a que fai que a Xunta de Galiza teña responsabilidade sobre a súa xestión, mantemento, etc. Claro, esta inexactitude, esta imprecisión que aparece na moción non sería especialmente importante, pero ás veces partirmos destas análises nos leva a certos problemas e así na parte resolutiva iniciar as negociacións e actuacións necesarias coa Xunta para estudar a adquisición, cesión ou fórmula que permita incorporar o inmoble lindeiro ao patrimonio educativo do CIP Álvarez Limeses, pois non fai falla porque xa forma parte dese patrimonio educativo. Sin embargo, no grupo do BNG entendemos que esta moción está ben, parte do espírito que se exixe das competencias partilladas, que temos que poñernos de acordo unhas administracións e outras para desenvolver as nosas competencias e conseguir que o ensino público sexa da mellor calidade e, polo tanto, vai ter o noso voto favorável. Ata aquí, porque a min dame a impresión de que a emenda do PP pretende, a ver se non lo explican e equivócome, pretende partir dun espírito completamente oposto a este. Diante dunha análise que pode ter algunha imprecisión, o que se pretende é que a Xunta non faga absolutamente nada, cando xa a Xunta, en outras ocasións e referidas a este edificio, dixo que era o Concello quen non podía actuar. Pero en función do que nos digan, expresaremos a nosa opinión. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Intervén por parte... ¿Quién? Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Simplemente vamos a manifestar que nuestra enmienda lo que pone de manifiesto es simplemente que el Concello de Pontevedra tiene que cumplir sus competencias en materia de conservación y mantenimiento. Eso es lo que queremos que se incorpore de manera efectiva y eficiente. En el punto 2, relativo a lo que afecta al Concello de Pontevedra, donde lo incorporen en el A o en el B o una adición del C, eso ya en la redacción me da exactamente igual, simplemente va referida en esos aspectos. Mantenimiento y conservación. La acepten o no la acepten nos va a dar igual, porque nosotros vamos a votar a favor. Sí, vamos a votar a favor. Siempre hemos defendido a la comunidad educativa del Álvarez Limeses a lo largo de todos los años que hemos estado en el Ayuntamiento de Pontevedra. Todos los años, no como ustedes. Ya en el año 2021, no sé por qué se ríen, porque es la realidad, ya en el año 2021, tanto Rafa Domínguez como la concejal Silvia Junco y yo tuvimos una reunión en la Xunta de Galicia con la Consellería de Educación, con el responsable y con el equipo directivo del Álvarez Limeses y los representantes del AMPA.
pidiendo efectivamente que se llevase a cabo. No solamente en el año 2021, lo que se pedía en aquel entonces, sino que ya en el año 2013 este asunto ya fue tratado también en el Pleno del Ayuntamiento de Pontevedra 2013, hace exactamente 13 años, ¿de acuerdo? Que está esto encima de la mesa, 13 años. Un edificio que quiero recordar de titularidad municipal, en el que el mantenimiento y la conservación la tiene que llevar el ayuntamiento. Lo que no puede ser es que el ayuntamiento haga lo que esté haciendo, que es desatender sus competencias y sus obligaciones en materia de conservación de los centros educativos hasta dejarlos en el estado en el que se encuentran, como sucede con otros, como hemos visto también, como hacen con el Teatro Principal. Fíjese lo que hicieron, o como habían hecho con este edificio. Ustedes los dejan caer en el olvido y cuando ya no es posible llevarlo a cabo, entonces a la Xunta de Galicia que haga una rehabilitación. En el año 2013 ya se planteó la cesión, en el año 2013, por favor, si no les importa, se planteó la cesión a la comunidad educativa. Se habían reunido también, en ese caso, tanto con la Junta Directiva como con el AMPA, en aquel entonces Jacobo Moreira, y se trasladó a este pleno a través de una pregunta oral, año 2013, en la que el señor alcalde, con el gobierno del PSOE, respondió que se estaba estudiando, es que no quiero decir algo que no haya sido, por lo tanto, voy a ponerme un momento las gafas, 2013, aquí están, que cuando tuvieran perfectamente definida la situación, que entonces trasladarían por escrito a los agentes afectados o interesados si accedían a esa cesión, porque la titularidad es evidentemente municipal y son los que tienen que responder. El señor Fernández, del Partido Socialista, era el que era el concejal de Educación en aquel momento y su actuación fue cero, no hizo absolutamente nada. En el 2021, tras esta reunión, ustedes estaban en el Gobierno y tampoco hicieron absolutamente nada. Lo que da pena o tristeza es que ustedes defiendan una iniciativa, la decían antes, qué pena que se hayan, o bienvenidos ustedes a ver que el Álvarez Limeses tiene deficiencias, en este caso la casa, ¿no?, de los maestros, que tiene deficiencias. Pues bienvenidos, porque estas deficiencias, como ve, llevan más de una década en las que nosotros llevamos reivindicando que por parte del ayuntamiento, que es el responsable de esa vivienda, no la dejase caer en el abandono. Y el ayuntamiento ha dejado caer en el abandono una vivienda como es la casa de los maestros. Ríanse todo lo que quieran, pero la realidad es esa. Un abandono por falta de mantenimiento. Pues nosotros vamos a votar a favor porque estamos de acuerdo en que se lleven a cabo estas cuestiones, pero también es necesario que se vea, como decían ustedes, ¿quién es el responsable del mantenimiento? Decían Abel Gulías. ¿Quién es el responsable del mantenimiento de la escuela? ¿Quién? Costas. ¿Quién es el responsable del mantenimiento del Álvarez Limeses? Es que la cuestión es que hay que arreglarla, ¿sí o no? Sí. Pues entonces vamos a votar a favor, pero asuman que su dejadez durante décadas, no se rían porque es una cosa seria, su dejadez durante décadas ha hecho que la casa esté en la situación en la que esté. Y espero que no sigan de brazos cruzados, porque en el 2025 el señor alcalde hizo una visita al centro educativo y dijo que era necesario meter mano en esta casa, lo estaba viendo ahora mismo en prensa, y que en la medida de lo posible pues iban a hacer lo que fuera necesario, pero la realidad es que además denuncian que tiene un mantenimiento totalmente defectuoso, que la limpieza, porque así se recoge también tanto en la moción en el PSOE como en el escrito que se ha presentado, que la limpieza deja muchísimo que desear, que necesitan limpieza en el Álvarez Limeses, y no, yo creo que allá hay representantes que podrían corregirme, en la limpieza, en las luces y también en el saneamiento. Esos son los puntos que hemos visto. Y la Xunta de Galicia ha hecho también no solamente el tema de la chimenea, que era necesario, urgente y necesario, también la reforma de instalación eléctrica que se hizo en el año 2018, curiosamente ahora las luces no funcionan y ustedes no las cambian. ¿Por qué no asumen sus competencias en mantenimiento? Claro. No, y esa expresión además fuera, yo no tengo de eso, pero bueno, de momento no lo tengo que yo sepa. No me parece que sea un comentario para un tema que para mí es importante, como es la educación, y que llevo, desde que llegué a este ayuntamiento, he reclamado por el Álvarez Limeses, sí o sí, exigiéndole a quien le tenía que exigir.
y sigo exigiéndoselo. Entonces, ojalá ustedes hicieran lo mismo que nosotros. Nosotros vamos a votar a favor, quieran o no, aceptar la enmienda de que el Ayuntamiento cumpla de manera efectiva y eficiente con sus competencias. Así de claro. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Puentes, ten a palabra. Bueno, a emenda coa explicación que acabo de escoitar agora e a intervención que acabo de escoitar, obviamente, ten por obxecto o que sospeitaba que tiña por obxecto, facer escapismo das responsabilidades da Xunta de Galicia e intentar poñerlle a responsabilidade ao Concello de Pontevedra no seu tellado sobre o uso da vivenda ou a rehabilitación da vivenda. Por tanto, non a imos aceptar. E isto que o día da marmota cada vez que se fala de algún centro educativo no Concello de Pontevedra. Pasou cando falamos do Xunqueira 1, pasou no Xunqueira 2, pasou no Froebel durante moito tempo que o Partido Popular de Pontevedra intenta salvarlle as vergoñas e salvarlle a cara á Xunta de Galicia e á Consellería de Educación facendo escapismo da súa responsabilidade, intentando facer ver que cousa do Concello de Pontevedra estas obras de mellora, estas obras de ampliación, estas obras de reforma integral dos centros educativos. Fíxese vostede que, colle curiosamente da nosa moción o único que lle interesa para soster ese argumento, que é cando pedimos que efectivamente se asegure o estado do edificio para detectar posibles riscos que haxa ali, que sería xa cuestionable que eso sexa mantemento. Pero nós o que pedimos na nosa moción non é iso. Nós non pedimos que o que ao final está a dicir vostede, que a casa, queda ali, así, verdad, sin maleza por fuera, que eso sí que sería mantemento, sin maleza, chorreadiña, coa pedra bonita e nada máis. Non, nós non queremos iso. Nós queremos que a casa se rehabilite integralmente, que se faga unha obra de rehabilitación integral, que se incorpore ao centro, que se faga unha distribución interior acorde aos usos que vai a ter, que poda ser utilizada para fines educativos, para fines complementarios, para a AMPA. E iso é competencia da Xunta de Galicia, non é competencia do Concello de Pontevedra. Non me diga vostede lo que el Partido Popular lleva hecho desde o año 2013 hasta el año 2026, porque o que fixeron entón foi facer TikToks desde que existe TikTok e Reels de Instagram desde que existe Instagram e algunha publicación en Facebook para os máis veteranos e para os máis vellos, porque se non me falla a memoria, desde o ano 2009 vostedes levan gobernando na Xunta de Galicia, máis todo o período anterior, levan prácticamente desde os romanos gobernando a Xunta de Galicia. Que fixeron e que lograron vostedes con todo ese apoio á comunidade educativa del Álvarez Limeses e todo ese traballo ímprobo que fixeron a favor do Álvarez Limeses? Que conseguiron mover no seu partido político que goberna en Galicia e o que goberna a Consellería de Educación, insisto, desde que os romanos marcharon daqui? Que conseguiron facer para mellorar o estado do Álvarez Limeses e para incorporar esa vivenda a eses fins educativos que supostamente defenden e persiguen? Hombre, antes de botarlle a culpa a quen ten a labor de sacar as malas ervas e manter os canalóns e facer unhas mínimas labores de mantemento, pregúntense que fixeron vostedes. E mire, voullo repasar outra vez. É clarísima a lei. A Lei de Bases de Réxime Local, no artigo 25, di que a competencia do Concello é conservación, mantemento e vixiancia dos edificios de titularidade destinados a centros públicos de ensino. Lei de Educación do ano 2026, di o mesmo, competencia municipal, conservación e mantemento e vixiancia dos edificios destinados a centros de infantil, educación primaria e educación especial. O Pacto Local do ano 2007 establece xa toda unha serie de competencias que son do Concello por unha parte, que son as mesmas que di a Lei de Educación e a Lei de Bases, e da Xunta de Galicia. E as propias competencias da Xunta, ademais de por exclusión, de entender que son por exclusión as que non ten o Concello, quedan tamén claras no Real Decreto do ano 1982 de transferencia das competencias de educación á Xunta de Galicia. Pero que, ademais, sin ir máis lonxe, o decreto de 2024 de estructura da Consellería de Educación, é dicir, ano 2024, reitera outra vez, a propia Xunta de Galicia, no artigo 7, di que son competencias da Xunta de Galicia, xestión e supervisión dos proxectos de construción de centros educativos, tanto de obra nova como de ampliación, reposición ou rehabilitación. Punto C, coordinación dos proxectos de reforma, ampliación e mellora das obras que sexan competencia da Consellería de Educación, é dicir, do anterior. Por tanto, obras de ampliación, de rehabilitación, competencia da Xunta de Galicia. Está absolutamente clara. Por tanto, non mareen máis co mantemento,
que a vivenda non estea rehabilitada para incorporar a fins educativos é competencia de que o Concello non mantivo o tellado durante os últimos 15 anos. É que me está tomando o pelo. É dicir, outra cousa que o Concello pudera facer mellor, que aí totalmente de acordo. Que pudera ter en mellor estado de conservación a vivenda, totalmente de acordo. Pero que, sen ir máis lonxe, a cheminea que se retirou na Xunta de Galicia. Iso que é? Ampliación, conservación e conservación, retirar a cheminea. No, lo hizo la Xunta de Galicia porque es buenísima y no es competencia suya y lo hace porque el Ayuntamiento no lo hace, porque nos quiere bien a todos los vecinos y nos regala el dinero de retirar la chimenea del edificio, por favor. E que hai precedentes, e que dixeron exactamente o mesmo cando foi o tellado do Froebel. E ao final acabaron facendo vostedes a obra porque efectivamente é competencia súa. E así con tantos centros educativos. E, por certo, o mantemento dos coles en Pontevedra podería ser mellor do que é? Sen dúbida. Está mal en toda Galicia ou en xeral non está no mellor estado en toda Galicia como dicía o señor Gómez Xunqueira? Desde logo, porque a Xunta utiliza sistemáticamente este argumento en todos os concellos de Galicia para intentar que fagan os concellos o que non fai a Xunta de Galicia. Ahora, desde Pontevedra e en Pontevedra podemos facer cousas para que os centros educativos dentro desas obras de conservación podan estar mellores do que están? Tamén, sen dúbida. E por iso, tamén o Partido Socialista, cando negociou co BNG, co Goberno Municipal, o orzamento do 25 e o orzamento do ano 2026, pediu que se duplicara e se duplicou a partida destinada a mantemento de colexios públicos. E en vez de 200.000 euros, como tiñamos antes, a partir deste ano, teremos 400.000 euros por petición e exigencia do Partido Socialista para manter os colexios públicos de Pontevedra, o doble de cartos. Sabe que votaron vostedes? A ver se o adiviñan. En contra. Pero, oye, chico, votamos en contra, Votamos en contra de que se duplique la partida, pero hai que exigir al Ayuntamiento que mantenga mejor los centros educativos. ¿Con qué dinero? Sabe Dios, co que vostedes votan en contra. Entonces, es decir, señora Pardo, leccións xustiñas. E se de verdade están tan preocupados, queren tanto a Álvarez Limeses, se preocuparon tanto polo Álvarez Limeses, deixen de facer TikToks, deixen de facer Reels e vayan á Xunta de Galicia, á Consellería de Educación e pídanlles que fagan o que teñen que facer, que é rehabilitar a vivenda e incorporalo a usos educativos en colaboración co Concello de Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Hai outra vez. Moitas grazas, señor alcalde. Carmo na leche, me estou equivocando, tío. Moitas grazas, señor alcalde. Parece mentira, señora Pardo, que pase, sendo vostede unha xurista, que pase por enriba dun concepto tan sinxelo como que unha titularidade municipal está afectada por un uso da Xunta. A Xunta non pasa por enriba desas cousas. De feito, como dicía vostede, a Xunta acaba de facer unha obra na escola, no edificio, unha porque está afectado e outra porque é a súa competencia. Senón, a ver de que, sin ser tan vehemente como o señor Puentes. Pero que precisamente, se vostede lembra, hai un edificio xemelgo deste, no propio patio, que foi rehabilitado polo Concello. Ese edificio foi primeiro desafectado e nunca volveu ser afectado, porque a Xunta non lo dixo. Pero xa que vostede parece que sabe de que falamos, vostede tamén debería saber que foi a Xunta de Galiza na súa Consellería de Educación a que dixo que este outro non se desafectaba, non se ia desafectar e, polo tanto, o Concello non podía investir nel. Supoño que tamén o sabe. E cando fai esta emenda, refírese a que o Concello faga como está facendo, que simplemente por falar deste curso actuouse nos corredores, nas aulas, no ximnasio, no patio, incluso na instalación eléctrica de todo o colexio e na cancela exterior. Fixemos todo o que había que facer. Fixemos todo o que nos demanda a comunidade educativa. Pois xa nos gustaría poder decir eso de todos os coles. Estamos traballamos coordinadamente con elas e con eles e esperamos traballar mellor con este contrato novo que se está facendo, que vai duplicar o investimento, o mantemento que se pode facer nos centros educativos. Pero, por favor, dígalle ao señor Domínguez
que non é necesario en cada moción que ven a este pleno que o Partido Popular reclame que ningunha administración invista en Pontevedra. Non é preciso, casi irá mellor que xa que son vostedes concelleiros e concelleiras en Pontevedra, demanden ao resto das administracións que invistan na nosa cidade. Era algo que sabían moi ben os seus compañeiros cando o presidente era o señor Fraga e falaban de que tiñamos un goberno amigo que podía investir. Eran do revés que vostedes. Así que nada, moitas grazas. A ver se cambia. Señor Gómez Junqueira, señora Pardo Pomar, tiene la palabra. Muchas gracias, alcalde. Señor Puentes, yo creo que no entendió nada de lo que le dije. Lo que le dije que íbamos a votar a favor, aceptase o no nuestra enmienda. Entonces, no entiendo cuál es su problema. Y lo que puse encima de la mesa es que también se requiere un mantenimiento por parte del ayuntamiento, porque cuando un ayuntamiento abandona un edificio de su titularidad durante décadas, ya no estamos simplemente con una limpieza. Estamos con que se necesitan más cosas. ¿Que es competencia de la Xunta? Por supuesto, si no, no votaríamos a favor del punto 1. La rehabilitación integral es competencia de la Xunta de Galicia, lo he negado. Entonces no construya un relato falso sobre la intervención que yo he hecho. Yo no he negado en ningún momento nada de eso. Es más, he comenzado diciéndole que aceptasen o no nuestra enmienda, iba a votar a favor de su moción. Entonces, no acabo de entender su posición, que lo único que yo reclamaba era, porque usted también insta al Concello, porque tal cual parece que es que no está instándole al Concello, y lo pone en su punto 2, instar al Concello, que yo ahí quería que incorporase además que cumpliesen con sus obligaciones en materia de mantenimiento. No estoy anulando el punto 1 ni anulando el punto 2.1 o 2A y 2B, todo lo contrario, estoy adicionando y se lo estoy aclarando aquí verbalmente por si entiende que de manera escrita no quedó suficientemente claro. O sea, no tengo ningún problema, lo he reconocido nada más empezar. Vamos a votar a favor. Es cierto que con quien hay que estudiar estas cuestiones será la comunidad educativa, como dice, que vayan a una reunión, por supuesto, que vayan y que les pongan qué es lo que quieren. Pero quien lo tiene que analizar con ellos es la unidad técnica de la Consellería para valorar exactamente los usos totales que se le pueden dar a la misma. Porque durante todo este periplo de años se han presentado diferentes proyectos, entonces tendrán que analizarlos, ver si van a perder espacio, si no lo van a perder, todas las cuestiones de accesibilidad con la unidad técnica. Nosotros, por supuesto, que estamos de acuerdo. Por supuesto, y lo he dicho desde el primer momento, no entiendo el problema. Lo que me sorprende, como decían ustedes antes, es que le digo bienvenidos, porque nunca antes han traído este problema aquí. Nosotros sí, que no me hicieron caso. Bueno, pues, ¿qué se le va a hacer? Desde luego, por intentarlo no queda. Ahí está, desde luego la voluntad nosotros la tenemos desde el primer momento. Desde el primer momento. Una moción que podían haber consensuado perfectamente con la oposición y que no les dio la gana. Nosotros, además, nos hemos reunido también en numerosas ocasiones. Antes, no ahora, nadie se puso en contacto. ¿Qué? Bueno. Nosotros hemos acompañado, además, cuando así se nos ha pedido y cuando se han dirigido a nosotros, a la comunidad educativa, porque conocemos los problemas que tiene. Entonces, no tenemos ningún problema en reconocerlo. Esa casa no puede seguir así. Que la desafectan. Es que a lo mejor si se desafecta no se puede destinar a uso educativo, claro, evidentemente. Entonces, a lo mejor eso no les interesa a la comunidad educativa, pero haya ustedes. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Pardo. Señor Puente Rivera, ten a palabra para rematar. A ver, entonces, cal é o problema do enfado? Que nos traíamos aquí unha cousa que vostedes consideran patrimonio seu porque a trouxeron 40 veces antes e non conseguiron nada. Bueno, pois, a ver se nos temos suerte e conseguimos algo. Traéndoa. De momento xa hai o doble de cartos co seu voto en contra para manter os colexios de Pontevedra, que parece que é o que lle preocupa, cando o problema non é ese é un dos problemas, pero o obxectivo fundamental, como lle decía, é incorporar a vivenda aos usos educativos e a competencia da Xunta de Galicia. Pero fíxese, eu, para que quede claro, é que, insisto, é verdade que non está moi ben redactada e non está moi clara porque nin o BNG nin nós entendemos moi ben a que se refería a emenda. Pero ahora que vostede a explica, dice, no, lo que quiero es que se quede claro las competencias del ayuntamiento tal, e que o punto 2A da nosa di, promover, comas, no ámbito das súas competencias e en coordinación coa Xunta de Galicia, ao Concello de Pontevedra, xa estamos apelando ás competencias do Concello de Pontevedra para actuar aí. E fíxese,
O que pide modificar, voulle ler, e isto é de matiz casi, pero o punto 2b, que é o que piden modificar vostedes, na redacción orixinal nosa di iniciar as negociacións e actuacións, instar ao Concello de Pontevedra, a iniciar as negociacións e actuacións necesarias coa Xunta de Galicia para estudar a adquisición, cesión ou forma, o que sexa, que permita incorporar o inmoble aos usos educativos e tal. Bien, é dicir, que o Concello negocie coa Xunta de Galicia a incorporación deste inmoble aos usos educativos do centro. E vostede pídeme sustituir esa redacción por instar ao Concello a executar as actuacións necesarias para a conservación e mantemento. Sácame a Xunta de Galicia da ecuación, é dicir, por tanto, sí que está facendo o que eu interpreto que está facendo, que é poñer o foco todo na competencia municipal e obviar a competencia autonómica. E non sei o que lle pedimos ao Concello que se negocie, que insta a Xunta de Galicia a negociar con eles para incorporar iso a fins educativos, non o tema da conservación e o mantemento, que xa está claro no punto A. Entón, vostede pídeme reiterar a conservación e mantemento eliminando a negociación coa Xunta de Galicia para poder incorporar iso aos fins educativos. Por iso digo que non lle aceptamos a enmenda, pero en todo caso, en todo caso, para incorporala, rehabilitala, para incorporala a usos educativos do centro. Dase clase ali dentro ahora. Dase clase, reúnese a AMPA, pues, oye, que creo que é bastante claro que estamos pedindo. Non que estea afectada dentro do recinto do centro, perfecto, con máis razón, competencia da Xunta de Galicia para facer a obra. O que estamos pedindo é que se faga unha obra de rehabilitación integral e que o Concello insta a Xunta de Galicia a negociar e poñerse de acordo para facer esa obra de rehabilitación integral. E vostede pídeme sacar isto para decir que o Concello tiene que mantener eso, como xa está posto na moción, noutros puntos, e é obvio, ademais. Por tanto, non lle aceptamos iso porque, cos precedentes que hai, ademais, é unha intención, como decía, de escapismo das competencias da Xunta e de evitar a Xunta comprometerse coa Xunta de Galicia a que faga o que ten que facer no centro educativo. En todo caso, se votan a favor, maravilloso. Benvido o voto, agradecidos polo voto a favor, porque saia por unanimidade e porque a ver se desta vez xa non só cos seus TikToks e as súas publicacións en Instagram e as visitas ao centro educativo cun acordo unánime da Corporación Municipal de Pontevedra que representa os 100% dos veciños e veciñas desta cidade, a Xunta de Galicia toma nota, actúa e empeza a facer algo. Por certo, isto irá ao Parlamento de Galicia tamén. Veremos que vota o Partido Popular no Parlamento de Galicia e veremos se este voto favorable aquí no Pleno se corresponde cun voto favorable do Partido Popular no Parlamento de Galicia, porque a discusión inicial que xa houbo, o PP non iba por aí, precisamente. Entón, bueno, veremos a ver en que queda ese asunto e se de verdade o que hoxe vin aquí, o seu compromiso que hoxe expresan aquí, pois se corresponde con feitos concretos e con actitudes concretas do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes Rivera. Dúas cousas. Unha, si se mantén a enmenda hai que votala, si se retira, o total non ten sentido, se vai a votar a favor. Se retira. Non, la mantén. Se mantén, si se mantén a enmenda se vota, entón votamos. Votos en contra da enmenda 14. Votos a favor 9. Entón sometemos a votación 10. Que non xa veu, o 10. 11, bien, vale. Sí, que me equivoquei. Entón votamos agora a moción do Partido Socialista, votos en contra da moción do Partido Socialista, ningún, abstención ninguna, e votos a favor 24. Bien, e votado isto, pasamos a cuestión final de mocións urxentes que non hai, control e seguimento do goberno local, coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención? Preguntas? Algúnha pregunta? Non hai preguntas. Algún rogo? Non hai ningún rogo. E antes de levantar a sesión, quero facer constar de acordo coa corporación, se está de acordo, o pésame polo pasamento do pai da concelleira Silvia Junco, inda que con retraso, pero antes non houve pleno, para que conste ese pésame de toda a corporación. E nada máis, bo día a todos e a todas, moitas grazas.